Fon. Boa tarde. Reanudamos. Era para saber que estaban todos os que levaban a iniciativa. Vale, nada. Reanudamos a sesión. Comenzamos coa moción do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego por iniciativa de dona Olaia Rodil Fernández sobre o exercicio da función inspectora da Xunta de Galicia en materia de servicios sociais. A esta moción non se presentou ningunha emenda e para defendela ten a palabra a señora Rodil. Grazas, presidenta. Boa tarde a todas e a todos. Hoxe traemos desde o BNG esta moción co obxectivo de poñer luz onde o Partido Popular só quere sombra. Unha batería de propostas para saber que é o que está a acontecer nas residencias de maiores de Galiza diante dun goberno na Xunta que está a obstruir, cando non directamente a impedir, o acceso á información pública relevante neste sector no que viven milleiros de persoas dependentes en Galiza. A Xunta está ocultando información e mesmo remitindo datos falsos a este Parlamento. Explícome. Continúan sin publicar o Plan de Inspección de Servizos Sociais para 2025 e a rendición de contas do ano 2024. Están incumprindo as súas obrigas, como recollemos na nosa moción, e eu, a verdade, introducín daquela este punto. Tiña certa esperanza de que quedara, que embellecera mal, non? Que chegaríamos aquí e xa estaría publicado. Estamos a día 2 de decembro e continúa sin publicar no Diario Oficial de Galiza o Plan de Inspección de Política Social do ano 2025 e a rendición de contas do Plan de Inspección de 2024, insisto, aínda que é a obriga legal da Xunta de Galiza facelo. Ademais, o Partido Popular está vetando o acceso a actas e informes de inspección das residencias clausuradas o pasado mes de outubro, tanto en Amoeiro como en Xinzo de Limia. Tamén está vetando o acceso a actas e informes de inspección noutras como a Domus Vi de Monforte, que leva sendo denunciada durante anos por familiares de persoas usuarias, dados os incumprimentos e a vulneración de dereitos das persoas usuarias. Dicíamolo na propia interpelación hai 15 días, cos poucos datos que nos suministra a Consellería de Política Social, son nos anos 2019, 2020 e 2021 houbo 8 denuncias de familiares e a apertura dun expediente sancionador. Cando preguntamos por qué, aí calan. Pero é que, ademais de ocultar información, o Goberno do Partido Popular na Xunta está remitindo documentación falsa ou datos falsos, porque non coinciden nin sequera os datos da propia Xunta de Galiza dunhas respostas a outras. E explícome. Levamos, saben, solicitando documentación e información en materia de residencias desde o BNG anos, por distintas vías, datos sobre inspeccións, expedientes sancionadores e sancións firmes impostas, porque para o Bloque Nacionalista Galego
galego é prioritario a garantía dos dereitos fundamentais das persoas usuarias en centros residenciais. Pois ben, hai 15 días, eu teño aquí o borrador do diario de sesións para non trabucarme, as palabras da propia conselleira, dicía a señora García aquí no pleno que entre 2019 e 2024 suman máis de 9.000 visitas de inspeccións e 430 expedientes resoltos. Repito, 430 expedientes resoltos no período 2019-2024. En resposta ao Bloque Nacionalista Galego, por outra vía, sobre os datos do Servizo de Inspección e os expedientes sancionadores abertos, para ese mesmo período o Partido Popular, o Goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza falaba de 476 expedientes firmes aos que había que sumar 88 expedientes abertos en 2024. Falamos de 564 expedientes, non de 430, eu non sei quen minte, se a conselleira no pleno ou a conselleira no papel. Que non é un ou dous, nin tres nin catro. Falamos de máis de 100 expedientes que se volatilizaron, supomos. O mesmo nos datos de 2017 a 2020, que tamén pedimos desde o Bloque Nacionalista Galego por distintas vías. Nunha das respostas que se remite ao Grupo Parlamentario do BNG, dísenos que se abriu nese período 2017-2020 que se impuxeron, 16 sancións firmes. Nunha resposta remitida por outra vía a este grupo parlamentario fálase de 39 sancións. Pero é que se vostedes van consultar as memorias públicas da Consellería de Política Social que a Consellería publicaba ata 2022, que se deu conta de que as líamos, nese período 2017-2020, as propias memorias públicas da Consellería de Política Social falan de 76 sancións. Quen minte a Consellería nun papel, noutro papel, o Partido Popular son dous gobernos en si mismo, non se falan entre consellerías ou é todo isto un compendio de artimañas do Partido Popular para intentar ocultar a realidade que viven as persoas usuarias das residencias de maiores en Galiza. É que non din a verdade no Partido Popular nin por equivocación. Convertiron vostedes, señorías do Partido Popular, a mentira nunha forma, na súa forma de facer política. E insisto, non falamos de quilos de alquitrán nunha carretera. Falamos da garantía ou non garantía da vulneración de dereitos fundamentais de persoas dependentes que en moitos casos non teñen nin familia e que teñen como única garantía dos seus dereitos básicos a administración pública. Por iso, desde o BNG defendemos hoxe nesta moción dúas propostas, unha batería máis ampla, pero que sintetizarei en dúas propostas para deitar luz, insisto, onde o Partido Popular só quere sombra e garantir o dereito das galegas e dos galegos a saber que é o que está acontecendo nas residencias de maiores. En primeiro lugar, que se remitan de maneira inmediata as actas e os informes de inspección das residencias de Amoeiro e de Xinzo de Limia. Non pode ser que neste país pechen dúas residencias de maiores en un mes, que haxa máis persoas das que teñen autorizadas prazas nunha como aconteceu en Xinzo de Limia, que haxa persoas desnutridas e sin asear como se deu en Amoeiro e que aquí non se remitan nin sequera os informes e as actas dos corpos inspectores da Xunta de Galiza para saber que foi o que viron os inspectores de política social un mes antes de que se clausurara, por exemplo, Amoeiro. Eu sigo facendo a mesma pregunta. Estaba todo ben? Se non chega a entrar en Amoeiro Inspección de Traballo, que para quen non o saiba depende de outra administración que é o Estado, e que chamase ese inspector de traballo a Guardia Civil, Amoeiro seguiría funcionando? Que poñen as actas de inspección de política social e que propoñían os inspectores e o Servizo de Inspección da Xunta de Galiza facer en Amoeiro cando entraron pola porta no mes de setembro e un mes máis tarde tuvo que entrar como sétimo de caballería da Guardia Civil e cerrar o centro, pecharon e clausuraron o centro e reorientaron ou recolocaron a esas persoas usuarias noutros centros do país ou directamente volveron ás súas casas. A xente deste país, a comezar polas persoas usuarias das residencias e as súas familias, teñen dereito a saber que é o que fixo a Xunta, que ten a obriga, independentemente da titularidade do modelo de xestión deses centros, de velar pola garantía dos seus dereitos fundamentais. E, en segundo lugar, propoñemos
que as actas de inspección ordinarias sexan públicas e accesibles por lei. Como? A través do portal de transparencia da Xunta de Galiza, igual que acontece a día de hoxe no Goberno de Navarra. Poden vostedes consultar a web de transparencia do Goberno navarro e verán como se publican diariamente os informes de inspección anuais e as actas de inspección ordinarias que se realizan cada ano nos centros e servizos sociais dependentes do Goberno de Navarra. E, ademais, propoñemos que se faga o que leva anos facéndose en Alemania, que é a obriga de pendurar na porta dos centros residenciais, sexan públicos ou privados, un documento que sintetice a puntuación obtida por cada residencia nos servizos de inspección en materias tan importantes para os dereitos fundamentais das persoas usuarias como a ratio de persoal de atención directa, a alimentación ou atención especializada en casos de enfermidades neurodegenerativas. En definitiva, e con isto remato, é evidente que o Partido Popular está ocultando e manipulando información para protexer as empresas. E no BNG temos claro que o máis importante son os dereitos das persoas usuarias. Foi pensando nelas que fixemos esta moción, pero sobre todo as propostas que hoxe defendemos xa recollíamos, lembrarán vostedes na legislatura pasada, na proposta de lei galega de residencias que o BNG defendimos nesta Cámara e que tamén, para sorpresa de ninguén, o Partido Popular negou mesmo que se puidera tramitar. De momento, máis nada. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidenta. Boas tardes, señorías. Bueno, nas localidades de Cerval, no concello de Amoeiro e de Cima de Ribeira, en Xinzo de Limia, pasou o que seguramente todos xa vostedes coñecen. Houbo que cerrar dúas residencias de maiores, polo que de momento sabemos pola prensa, porque o curioso é que sabemos o que pasou ali, ou se nos ten contado o que pasou ali, pois que nun caso estaban exercendo labores profesionais persoas que non tiñan a debida capacitación profesional, en algún caso incluso con problemas de nacionalidade, non? Que tuvo que ser estranxería quen detectase tras unha denuncia esa situación. Problemas no número excesivo de persoas residentes no centro, máis aladas que estaban permitidas nun caso, problemas de alimentación, problemas das infraestructuras. Lembramos que o Servicio de Inspección ten obligación non solamente no momento en que empeza a desarrollarse a labor deses centros de inspeccionar o estado das instalacións, sino en facer inspeccións periódicas para comprobar que todo se axusta á documentación que debe obrar en poder da Xunta de Galicia, que están en vigor os seguros coas coberturas pertinentes, que se desarrolla a labor por parte de cualificados profesionales, que se cumpla a ratio de atención do número de persoas que deben ser atendidas por cada un deses profesionales, que eses profesionales traballen en todas as condicións laborais que se lles exixen, etc. Claro, vimos, e volvo a repetir, de momento, eu non sei vostedes, pero eu polo menos só teño conocemento deses feitos polo que transmitiron os medios de comunicación, pero o lóxico sería que tuésemos constancia, por lo menos os membros desta Cámara, das actas de inspección que, xa digo, o verdadeiramente preocupante é que esas inspeccións se realizasen, polo menos, en algúns casos, tras unha denuncia. Xa sabemos que as inspeccións poden ser ordinarias e deben ser executadas sin previo aviso, como é lóxico. O que pasa é que, últimamente, isto das filtracións está moi de moda no país, en varias cuestións. Un xa empeza a desconfiar si esas sospeitas que desde algúns ámbitos se levantan de que existen avisos previos, chivatazos previos ás inspeccións. A ver, claro, un non quería pensar esta clase de cousas, pero un ve filtracións por partes do Fiscal General do Estado, ve filtracións da identidade dunha muller tras unha denuncia por acoso sexual, e cousas así. E claro, un xa empeza tamén a desconfiar de que esa clase de cousas que serían inadmisibles puderan suceder.
Desde logo, pois, o que non pode ser é que estas dúas, concretamente estas dúas da provincia de Ourense, nos concellos de Amoeiro e de Xinzo de Limia, e outro día falouse aquí tamén dun caso grave, porque ademais todas as noticias e todos os que nos comentan, pois persoas que coñecemos dicennos que en Monforte pois efectivamente tamén pasa algo similar, pode estar pasando algo similar nunha residencia. Esas inspeccións, aparte de ter que desarrollarse cunha periodicidade frecuente, pois, e desde logo de xeito pois, non avisado á xerencia, lóxicamente, logo, lóxicamente, pois, feitas con todas as garantías, coa presencia da persoa responsable, deixando constancia nas actas pertinentes de todo o que se ve ali, dando opción, desde logo, como ten dereito, pois, a xestión do centro a facer as alegacións oportunas, etcétera, pero despois tamén debería ser lóxico que tuvésemos coñecemento deses feitos por vía máis oficial que as noticias de prensa. Lóxicamente, todo está previsto nese plan especial, nese plan de inspección, que, por certo, o lóxico que se renove e que se actualice polo menos cada ano, pois para que poida ser incorporado ao plan de inspección, pois o que se podia aprender de cousas como esta. O sea, non se pode ter un plan de inspección pois obsoleto. O sea, o lóxico é que todas estas clases de cousas que sucedan, pois que se aprenda algo delas e que nos sucesivos diseños dun plan de inspección pois se teñan en conta. Aquí parece ter fallado, desde logo, ten fallado as labores de inspección. Probablemente non, por o que dicen pois, as persoas do sector, fan falta máis inspectores. Eu non sei se hai que duplicar ou triplicar ou quintuplicar. A cuestión está en que, dada a gran cantidade desta clase de centros por toda a comunidade autónoma, por outro lado moi necesarios, porque o envellecemento da población progresivo pois vai incluso facer necesario no futuro máis eses centros. A labor de inspección é fundamental, porque estamos ante unha cuestión moi sensible, e xa se sabe que onde non hai control xa sabemos o que pasa. Ten que haber esta clase de inspeccións con todas as garantías executadas por profesionales pois que non se vexan desbordados no seu traballo, polo que decimos efectivamente que habrá que incrementar o seu número. Lóxicamente, habrá que depurar as responsabilidades pertinentes, non solamente nestes dous casos que me están ocupando agora, que son os de Cerval en Amoeiro e os de Cima de Ribeira en Xinzo, lugares que coñezo, pero que nunca ao pasar por ali me podía estar imaginando que pudera estar pasando o que ao final parece ser que estaba pasando. Inadmisible, como digo. As labores de inspección teñen que mellorar para que non se repitan estes casos, teñense que depurar responsabilidades, caiga quen caiga, como adoita decirse, porque tamén está aquilo de quen vixía o vixiante. O sea, tamén a labor de inspección pois ten que ter tamén a súa parte de control por parte dos responsables pertinentes a nivel político ou a nivel de consellería ou que sea, porque habrá que depurar todas as responsabilidades. Xa lóxicamente isto terá que supoñer cambios normativos, probablemente. Desde logo o que os centros, especialmente os centros privados, que teñan que poñer unha determinada papel na porta ou no tablón de anuncios informando destas inspeccións e destas tal, pois eso lóxicamente terá tamén que terá que supoñer un cambio normativo previo, porque todos estes centros, especialmente os centros privados, vanse a coller o que lle exija a lei estrictamente, non o que se lle diga de repente desde a Xunta de Galicia sin un respaldo normativo, porque, lóxicamente, incluso xeneraría unha especie de inseguridade xurídica, non? Todo o que se lle vai a exigir que sexa previa elaboración da normativa pertinente, cumprindo todos os trámites, e, efectivamente, sería interesante que esa información figurase no tablón de anuncios de todos eses centros. Eu, que teño a miña mãe nun destes centros, pois lóxicamente vexo lóxico que pode haber nun tabuleiro de anuncios as inspeccións realizadas e o grado de cumprimento por parte do centro das exigencias normativas detectadas nesas inspeccións. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Socialista, señora Longueira.
Gracias, presidente. Boa tarde. Vale, pois non hai política social digna sen control público real, e iso é así. E tantos que estamos aquí, na oposición como no goberno, na parte legislativa, como os que están no goberno efectivo da Xunta de Galicia, deberían sabelo e deberían de telo grabado a fuego, porque basicamente son, neste caso, os nosos maiores, os que nos trouxeron ata aquí, e moitos deles, moi posiblemente, sen familia ou sen un ámbito cercano que vele por eles, polo menos neste caso que estamos aquí vendo. E hoxe que voltamos a falar dun tema que a Xunta do Partido Popular leva anos tentando agochar baixo a alfombra, que é a transparencia e o control real nas residencias de maiores e nos servicios sociais de Galicia en xeral. E decía, non hai política social digna sen ese control real. É unha moción que, aínda sendo moi sinxela, porque realmente o que se piden aquí son cousas moi sinxelas, provoca, eu creo que auténtica urticaria no bando do PP, porque pide, basicamente, que se poña o foco sobre un problema real. Isto non é un tema para falar de estrategias en xeral. Isto é un problema real que leva anos, como xa se dixo aquí, afectando a diferentes servicios da Xunta de Galicia e que a propia Xunta de Galicia leva anos intentando, pois non falar ata que, como vemos agora, xorten estes temas escalofriantes desde cualquier punto de vista e absolutamente inadmisible para unha administración pública. O que pide esta moción son 5 puntos que entendo ben sinxelos e que non ten máis alá que opoñerse a quen compete proporcionalos. O primeiro, que son as actas, informes e os expedientes. É algo tan revolucionario como perigoso, que é dar a coñecer e entregar as actas de inspección das dúas residencias que xa se dixeron aquí, Xardín de Amoeiro e a de San Gabriel en Xinzo de Limia. Xa se relatou aquí o escenario dantesco que se apreciaron en cada unha delas. Ninguén lles pide unha novela inédita. O que se lles pide, basicamente, estas actas que teñen que estar dispoñibles e que deberían estalos en que o Parlamento tivera que andar detrás da Xunta, pedindo, por favor, que as entreguen. Quer dizer, é unha cousa que non cabe na mentalidade de alguén que se teña por demócrata en este sentido. E, sobre todo, se trata de unha transparencia básica, aínda que é verdad que cando se trata de achegar esos papéis a velocidade do goberno é mínima, por así decirlo, se é que é. A segunda é publicar ese plan de inspección 2025 e avaliación do 2024. E isto é algo que é unha contradición en sí mesma. O segundo punto que se pide é publicar no Diario Oficial de Galicia o que o propio decreto do PP está obrigado pide que este obrigado a publicar, é dicir, vostedes fan unha legislación onde vostedes mesmos se obrigan a presentar estos plans de inspección que, por outra parte, non presentan. Fan a lei, non a cumpren e, é un exercicio de coherencia admirable en este aspecto, non? Pero non sabemos se o feito de anuncialo en algún medio ou falar nunha especie de comisión ou pleno, uns informes ou uns números que, como ben se dixo aquí, nunca cuadran. Cando un comproba un papel con outro papel, os números non só aquí, sino tamén en outras cuestións que teñen que ver con servicios sociais. Esos números nunca cuadran. O terceiro, que é a publicidade dos resultados das inspeccións nun espacio web. Nada que non se poida facer, mañán mesmo no portal de transparencia. Nada que non se poida dar que son os resultados obtidos nesta inspección. Nada que non teñan vostedes nestes momentos. É dicir, poderíamos salir daqui e mañán por la mañán poderían estar na web do portal de transparencia. Obrigaría a explicar por que hai inspeccións que nunca derivan en sanción, cousa que nos parece das miles de inspeccións que fan todos os anos, pouquísimas teñen unha sanción, porque hai centros privados que están cheos de deficiencias que seguen funcionando como se non pasara nada, ou porque as inspeccións se fan, como xa denunciaron a Asociación de Directores de Residencias, porque se fan con cita previa, é dicir, avisando que tal residencia vai a ter unha inspección. O cuarto punto, que é un cuadro resumen visible para as familias.
non se trata de un cuadro de calificacións, se trata de unha puntuación na que simplemente se dan datos obxectivos, non solamente, non é con unha vontade clara de penalizar ou de que quede penalizado o comportamento desa residencia. É para que as familias o saiban e para que tamén haxa oportunidades de mellora. Quero dicir, se aquel centro ten as deficiencias concretas, o que se vai a procurar con ese cuadro de calificacións é que na vez seguinte ou no plazo seguinte que dé esa inspección, esa oportunidade de mellora exista. É dicir, en ningún momento esta moción está pedindo nada que seña estrambótico, nada que non este na lei e nada que non beneficie o propio sistema de servicios sociais desta comunidade autónoma, que, entre outras cousas, ten que ser fiable e moito máis creíble para a familia dos propios usuarios que están dentro do sistema. Así que, desde o Partido Socialista, insistimos, non nos parece para nada unha moción que non poida estar resolta, nin sequera que non a poidan apoiar vostedes mesmos, porque tería sentido que este tipo de melloras poideran, ademais, beneficiarlos a vostedes mesmos como xestores que son. E, por último, e eu creo que aquí está a pedra angular desta moción, duplicar, alo menos, o número de inspectores que hai dentro dos servicios sociais. Porque fai un ano aproximadamente parece que se incrementaba en 10 inspectores máis, pero a día de hoxe non sabemos deses novos inspectores cantos están vencellados a unha residencia, cantos están vencellados ás escolas infantís ou a outros servicios que teñen que ver no eido dos servicios sociais. É dicir, se hoxe queremos facer unha ratio de inspector por residencias ou por usuarios de residencias, non saberíamos dar a cifra exacta, non saberíamos se estamos con unha ratio que pode ser admisible ou se estaríamos moi por debaixo e teríamos que pedir máis inspectores para esta poboación, ainda que todo nos fai indicar evidentemente que estamos moi por debaixo do que sería estimable para unha dignificación dos servicios sociais. Así que esta moción non é nin radical, non é nin revolucionaria, nin é rupturista, é algo absolutamente normal con só un sentido común democrático, que son transparencia, avaliación e inspección. Son os eidos que pedimos que se cumplan a través desta moción e que, ademais, volto a insistir, daríanlle credibilidade ao propio sistema de servicios sociais. E non quería deixar de que tivéramos na cabeza, porque aquí falamos de normas e de regulación, que tivéramos na cabeza ese cuadro dantesco que tuvemos que escoitar ou que ler cando, como se dixo aquí, a Guardia Civil entrou nestas dúas residencias que foron motivos ou que foron un dos motivos que deron lugar a esta moción. Eu quixera que vostedes se puxeran na pel non só das familias, senón dos propios usuarios. Como pode un acabar os últimos días da súa vida con ese tipo de circunstancias nun mundo que se trata de que señamos o primeiro mundo? Como pode ser que isto aconteza no século XXI? Entendo que nun goberno que está satisfeito dos seus servicios sociais. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Arias. Grazas, presidenta. Boa tarde, señorías. Señora Rodil, digolle unha vez máis, para empezar a todos, non estamos falando de residencias cando falamos da Moeiro ou de Xinzo, estamos falando de vivendas comunitarias. Son centros con características distintas, pero iguales garantías de atención aos usuarios que ali se atopan, pero ten centros distintos. E miren, non é certo que en Amoeiro se pechase porque entrou a Inspección de Traballo e a Garda Civil. Non temos ningunha constancia da Garda Civil e foi a Inspección de Política Social quen foi unha vez, viu irregularidades, un mes despois volveu, as irregularidades continuaban e non só continuaban, senón que se fixeran máis grandes e por eso se pechou. Respecto das actas das inspeccións, decirlle a todos os grupos, porque todos insistían nesto,
que o artigo 14.1, nos seus apartados E e F da Lei 9/2013 de transparencia, di que establece a posible limitación de acceso a información pública, entre outros supostos, nos casos de prevención, investigación e sanción dos ilícitos penais, administrativos ou disciplinarios, e tamén as funcións administrativas de vixilancia, inspección e control. Isto di a lei. Respecto dos datos, señora Rodil, non confunda mentira con distintas interpretacións. Se o número de inspeccións defire é porque están referidos a períodos temporais diferentes. A ver se lle vai a pasar como co Centro de Autismo de Friol, que veu aquí dicindo que aínda nin siquiera se contratara e tuvo que a conselleira enseñarlle unha foto de que estaba xa... Non o vira. Non hai que, mire, eso vese facilmente, só hai que pasar por Friol. Vostedes que din que están tanto no territorio, vamos, a ver se con isto lle vai pasar o mismo, porque o que pasa é que hai unhas que son firmes e outras están en tramitación. E esas pequenas variacións varían cada día e poden variar do período temporal no que estemos falando. Un pouco de seriedade. Sabe o que pasa, señora Rodil? Sabe que estou pensando eu? Vostedes saben moi ben que pasa, e nós tamén o sabemos. O que pasa é que o BNG importalle moi pouco, en realidade, a calidade de vida dos maiores e dos máis vulnerables, porque se de verdade lle importara, vostedes hai moitísimo tempo que terían rachado. Vostedes hai moitísimo tempo, señora Rodil, que terían rachado co goberno central. Porque, mire, Sánchez levalles mentindo e engañando os gallegos tamén neste campo todo o tempo. E vostedes síguenos apoiando. E vostedes, se de verdade importara tanto a calidade de vida dos maiores e dos máis vulnerables, non meterían nas súas emendas os orzamentos reducir os gastos de funcionamento das residencias públicas de Galicia. Un pouco de seriedade. Porque sabe o que pasa? Sabe o que me parece a min? E o que está notando as galegas e os galegos, que o BNG en realidade o que quere é fiscalizar, o que quere é o control totalitario de toda a actividade que se faga en Galicia, tamén dos inspectores de servicios sociais. O BNG, a través da CIGA, o que pretende é entrar, controlar e manipular os centros de maiores, os colexios, os hospitais e as rúas. Pero os galegos, o que queremos os galegos, o que queren os galegos é ser libres, é ter servicios de calidade. Os galegos non queren ter unha sede da CIGA nin do Bloque Nacionalista Galego en cada residencia, en cada centro de día ou en cada colexio. Por iso, os galegos, unha vez e outra, e outra, e outra, e outra, votan o Partido Popular e levan 20 anos, 20, dicíndolles non á señora Pontón. Porque, miren, o obxectivo da Xunta é que en todos os centros de Galicia, sexan de titularidade que sexan, ofrezcan unha atención de máxima calidade. Para iso, a Xunta dispón dun equipo de inspectores que decide as inspeccións que son necesarias, señora Longueira. Claro que esos 10 inspectores están traballando e se están incorporando. E son os inspectores, sin ningunha inxerencia por parte de ningún político, os que deciden que inspeccións facer en cada momento. E son tamén os que revisa e evalía a situación dos centros, indica como mellorar e, cando é necesario, a Xunta impón sancións. E a Xunta actúa con contundencia, chegando incluso a pechar centros, se é preciso, como se dixo aquí, o a do Moeiro ou o de Xinzo. Pero iso, moi a pesar da señora Rodil, moi a pesar da señora Longueira, é moi diferente da imaxe que vostedes queren dar de mala calidade dos servicios públicos de Galicia. É moi diferente, porque o que pasa é xusto o contrario. A Xunta, o Partido Popular, pero tamén a poboación en xeral confía no bo facer dos inspectores. E tanto os usuarios como as súas familias teñen esa garantía. Señores da oposición, dudar desta labor dos funcionarios públicos, dudar desta labor dos inspectores é unha irresponsabilidade tremenda. Unha irresponsabilidade que vostedes usan a conciencia
co único obxectivo de xerar inestabilidade, buscando alboroto, ruído, malestar. E sí, vamos a falar da residencia Domus Vi de Monforte. Aquí un diputado do BNG dixo que había un brote de sarna, que estaban mal nutridos e que ademais estaban mal atendidos. Demostrouse que as tres cousas eran falsas e mesmo os propios traballadores asinaron o 90% dos traballadores un escrito pedíndolle a ese diputado que diga que esas palabras son mentira, porque realmente son mentira. Estamos esperando que pidan perdón por sembrar esa duda entre os familiares. E vostedes enganan os traballadores de servicios sociais, as traballadoras de servicios sociais, dicindo que é culpa da Xunta que non este aprobado un novo convenio colectivo, cando saben que o convenio colectivo o asinan entre as empresas e a parte social. E a Xunta o que pode facer é mediar e está o facendo. E nós estamos de acordo con que hai que renovar ese convenio colectivo. Díganlle a CIGA que se esmere, que menos movilizacións e máis traballo para conseguir que ese convenio colectivo se aprobe. E mire, vostedes, a través do seu brazo sindical, pretenderon bloquear os AF de Ponteareas, interrumpiron nos plenos, ameazaron a alcaldesa e mesmo foron ao xulgado. E que lles dixo o xulgado? Que non tiñan razón. E fixeron todo isto, señorías, todo isto, cando as condicións das traballadoras e dos usuarios do SAF son moitísimos mellores que eran cando unha alcaldesa do bloque que hoxe está sentada aquí no Parlamento era a que tiña a responsabilidade do SAF en Ponteareas. E saben o que pasa? Saben o que pasa? Que o drama do BNG é que renunciou a traballar en beneficio dos galegos para renderse ás órdenes da UPG, que deixaron de escoitar aos veciños para seguir as consignas da FIGA. E isto é tan escandaloso, que o BNG, a través da FIGA, aproveitou o 25N, o Día da Loita contra a Violencia de Xénero, para atacar as traballadoras da sede do Partido Popular en Santiago e tamén as prensa. Iso é o que lle importan tamén a vostedes as mulleres. De verdad, teñen tan pouca consideración despois de aprobar a lei do solo sí e sí, despois de non decir nada máis que polo baixiño as críticas ás pulseras que non funcionan. Vostedes danlles igual todo, danlles igual os maiores, danlles igual as mulleres, danlles absolutamente igual todo. Miren, señorías, xa remato, presidenta, simplemente hai uns días dende o Partido Socialista se nos decía que se maquillaban os datos. Pois eu dígolles unha cousa, non hai maquillaxe suficiente no Galicia nin en España para dar tapado a vergoña que supón que vostedes sigan apoiando a un goberno corrupto, a un goberno que está utilizando cartos públicos para pagar compañías femeninas, mentras nos nega os cartos que necesitamos en Galicia para atender a dependencia e aos nosos maiores. Nada máis que moitas gracias. Turno de peche para a autora da moción, señora Rodil. Grazas, presidente. Eu antes de máis quería agradecer o apoio do Partido Socialista e máis do Grupo Mixto do señor Ojea á moción. E vaya barullo, señora Arias, para non falar do que trae hoxe aquí o Bloque Nacionalista Galego, que son as condicións nas que están as persoas usuarias das residencias e a garantía dos seus dereitos fundamentais. E eu o que marcho é aínda máis preocupada e escandalizada despois de escoitale decir que un mes antes entrou pola porta o Servicio de Inspección de Política Social en Amoeiro, viu como está e aínda esperou a que entrase a Inspección de Traballo cunha inspección policial para pechar ese centro.
viron o que estaba pasando e as condicións nas que estaban esas persoas e tardaron un mes en volver alí, pero en maus de quen estamos? En maus de quen estamos, señora Arias? Eu marcho con aínda máis razón o Bloque Nacionalista Galego para seguir insistindo en que se teñen que remitir ao Parlamento as actas e os servizos de inspección dos últimos 5 anos de Amoeiro e de Xinzo de Limia, pero tamén da Domusví de Monforte. Aquí non minte naide, Eu insisto na resposta oficial da Consellería de Política Social. 8 denuncias de familiares e un expediente sancionador entre 2019 e 2021, señora Arias, ademais dos expedientes que puidemos consultar deputadas e deputados deste Parlamento, señor Tavares e máis eu, cando estuvemos en San Caetano consultando documentación que afectaba directamente as condicións de traballo e as condicións das persoas usuarias da residencia do Domusví de Monforte. E que é o que nos está intentando decir o Partido Popular, tanto a conselleira, a señora García, como hoxe a súa deputada portavoz Raquel Arias, que paremos. Ese é o que nos está dicindo o Partido Popular, que miremos para outro lado, que deixemos de preguntar, que deixemos de pedir documentación e que miremos para outro lado cando que se está xogando aquí son as condicións de vida, os dereitos fundamentais de persoas usuarias de residencias de maiores. E non imos parar, señora Arias, señorías do Partido Popular, imos seguir reclamando documentación relevante sobre a situación na que se atopan persoas tremendamente vulnerables, sobre as que ten unha responsabilidade directa a Xunta de Galiza, independentemente de se é unha vivenda comunitaria, unha residencia, se é pública, se é privada, se é concertada ou é medio pensionista. A Xunta de Galiza ten a obriga, a través dos servizos de inspección, de velar polos dereitos laborais das traballadoras e polos dereitos fundamentais das persoas usuarias. E insisto, están tapando, están impedindo a través da ocultación de información que saibamos que é o que pasa nas residencias e nos demais servizos sociais. Sacou o SAF. Eu non traía nada do Servizo de Axuda no Fogar, pero que en Garda sempre ten. Miren, nós que queremos saber como traballa o Servizo de Inspección no Servizo de Axuda no Fogar, que detecta a Xunta de Galiza en irregularidades como as que vimos no Concello de Ponteareas, que non lles pagaban ás traballadoras, señorías do Partido Popular, eu pedín, en outubro de 2025, un informe a través do artigo 9 no que se recolle o número de denuncias presentadas polas traballadoras do SAF diante das empresas prestadoras dos servizos, dos concellos ou da propia Xunta de Galiza sobre vulneracións dos dereitos. A resposta escueta, como sempre, non vayamos gastar papel, no Departamento de Inspección de Servizos Sociais da Consellería de Política Social e Igualdade non consta ningunha denuncia do persoal traballador do Servizo de Axuda no Fogar. Eu teño unha carta que conseguimos grazas ás traballadoras e á súa representación sindical da Xunta de Galiza do Servizo de Inspección de Política Social do mes de agosto en relación ao escrito presentado ante o Servizo de Inspección no que solicitan información sobre como proceder ante a comunicación por parte da entidade xestora da suspensión de 2 servizos de axuda no fogar por risco grave para as auxiliares. Informámoslle de que, se lo resumo, teñen que seguir entrando pola porta dese domicilio cada día. Señora Arias, fixeron da mentira, da ocultación e da trampa a súa forma de facer política, pero é que están poñendo en risco a vida e os dereitos fundamentais de miles de persoas maiores e dependentes neste país. Non imos parar, imos seguir reclamando o que a sociedade galega merece. Continuamos coa seguinte moción, neste caso tamén do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, por iniciativa de Ana María Carreira Pazos, sobre a situación actual en que se atopa a atención primaria da sanidade pública galega. A esta iniciativa presentouse unha moción do Grupo Parlamentario Socialista e para defender a iniciativa ten a palabra a señora Carreira Pazos. Grazas, presidenta. Moi boa tarde. Agora que xa estamos en decembro, afloran os calendarios de Advento, pronto as redes sociais empezarán a encherse de publicacións recapitulando o que foi o ano 2025 e facendo un balance precisamente deste ano. Así que, aproveitando ese espírito prefestivo e que xa é Nadal no Corte Inglés, podemos facer un balance honesto do que fixo o Partido Popular pola atención primaria galega. Porque, claro,
Xa comentou o señor conselleiro no pleno anterior, rasgándose as vestiduras. Supoño que despois a portavoz do Partido Popular tamén enumerará o gran número de cousas que fixeron. Pero xa di Bad Bunny que lo mejor nunca se sube, porque nada di o Partido Popular das medidas que foi adoptando cando volveu a ocupar as cadeiras do Consello da Xunta hai xa máis dunha década e comezou a lexislar para deteriorar a sanidade pública galega. Porque é importante remarcar que non chegamos aquí dun día para outro ou pola acción e decisión dun conselleiro ou dun xerente. Son anos de políticas do Partido Popular as que nos trouxeron ata aquí. A primeira na fronte, a desaparición das xerencias de atención primaria, roubarlle a capacidade de xestión, de organización e poñer a atención primaria supeditada aos hospitais, restándolles autonomía e restando orzamento. Orzamento, por certo, que recortaron durante anos e que a día de hoxe continúa sen ser suficiente. Ademais de insuficiente, ademais de estar lonxe das recomendacións da Organización Mundial da Saúde, constátase de xeito reiterado como o orzamento que a Xunta de Galiza destina á atención primaria dos máis baixos de todo o Estado. Digo dos máis baixos porque aí compiten cos seus colegas en Madrid para ver quen lidera o ranking. Orzamento que xa non é só o que figura no papel que está a día de hoxe a debate nesta Cámara. Orzamento que é necesario analizar tendo en conta todo como se executa a final de ano, porque vemos tamén como dos fondos inicialmente consignados para a atención primaria, que reitero, consideramos insuficientes, vemos que parte deses fondos acaban noutras partidas contribuindo así a deteriorar un pouco máis a atención primaria. Tampouco fan valer agora as súas políticas durante anos no Goberno galego nos que estiveron sen convocar todas as prazas formativas de medicina familiar e comunitaria que tiñan acreditadas, ata que en 2018 lles empezou a mudar o xenio. E terá algo que ver que cambiase a cor do Goberno estatal e deixase de estar á fronte un descoñecido M. Rajoy? Nin fan mención vostedes a todos eses anos acumulados, negándose a mellorar as condicións laborais do persoal, a desenvolver as carteiras de servizo profesionais, a incorporar novas categorías profesionais, cuestión que, por certo, aínda a día de hoxe se seguen negando. Todo isto ideado e planificado por mentes pensantes que foron desde a ex-conselleira Rocío Mosquera e o seu facer máis con menos ao agora alcalde de Baiona, Jesús Almuíña, que lle recomendaba ás médicas que se queixaran un pouco menos porque así era moi difícil atraer facultativos. Desde o ex-conselleiro de Sanidade, agora deputado do Partido Popular, que emprendeu a creación das prazas FEAP e que logrou a unanimidade absoluta para demandar a súa retirada, ao actual conselleiro que non coñece a diferencia entre saúde ou orgasmo e que pensa que as intervencións de cataratas non compensan para a xente que non lee a diario. E así chegamos á situación que temos a día de hoxe. Persoas que agardan días e semanas para ter unha cita coa súa médica de cabeceira. Médicas de cabeceira que teñen axendas de 40, 50, 60 pacientes día tras día. Categorías profesionais como a das matronas que continúan cun sistema retributivo dos anos 90 e cun arrateo profesional-paciente totalmente desigual entre áreas sanitarias e lonxe da media da OCDE. Outras categorías, como a da fisioterapia, que son prácticamente anecdóticas dentro da atención primaria. Por non falar xa das que non existen, nin psicólogas, nin podólogas, nin ópticas e optometristas. Non é unha categoría anecdótica na atención primaria? Fisioterapia. Se quere despois debatemos. Se quere entrar no debate de sanidade, fale dentro do seu grupo para ver se hai un cambio de posición, pero estos son as súas decisións, que é relegar unha categoría profesional fundamental como a fisioterapia a unha posición anecdótica. E así temos, reitero, PACs e servizos de urxencias colapsados de xeito crónico, centros de planificación familiar que subsisten na inanición absoluta, listas de espera na atención primaria, listas de espera na atención hospitalaria, listas de espera para cirurxía, para consultas, para probas complementarias. Esta é a súa gran política sanitaria. Esta é a súa folla de resultados. Poñer a atención primaria nunha situación límite e esnaquizar o sistema público de saúde. Porque vostedes poden seguir negando a realidade,
ou seguir minimizando todos eses casos puntuais, que según vostedes son puntuais, que traemos a este Parlamento. Pero certo é que a atención primaria é quen sostén o sistema sanitario. Do seu funcionamento, do seu bo funcionamento, depende o resto do sistema. Por iso os datos que publicou hai unhas semanas o último barómetro sanitario son tan preocupantes, porque segundo isto, a metade das persoas que en Galiza tenta coller unha cita coa súa médica de cabeceira tarda unha semana ou máis en poder ir á consulta. A espera media para estas citas coa médica de cabeceira sitúa en 7,59 días. Barómetro sanitario que tamén pon de relevo algo que nós temos denunciado, que a falta de consultas de accesibilidade en atención primaria o que remata é porque a xente vai a consultar ou as urxencias ou a medicina privada. Todo isto son pezas dun dominó perfectamente engraxado e que vostedes cada vez teñen máis ansia por ver caer. E ante esta situación dantesca, urxen medidas e urxen solucións. Estamos a demandalo desde o BNG, pero que llo están demandando as organizacións sindicais, están llo demandando as sociedades científicas, están llo demandando as profesionais directamente, demandanllas todas as persoas que día tras día sofren a súa mala xestión e que continúan saindo á rúa mes tras mes en Catoira, en Valdeorras, en Compostela ou as que sairán este xoves en Vigo. Nós traemos a este pleno 4 propostas que poden axudar a mellorar a nosa atención primaria e permítanme mencionalas porque despois o mellor hai quen non entende que estamos facendo aquí ou que é o que se vai votar. A primeira, retirar de xeito inmediato a categoría de FEAP. E inmediato quere dicir inmediato, non dentro de 4 anos. Unha categoría que recibiu un rexeitamento unánime a pesar de canto nos criticou o Partido Popular porque desde o BNG non a apoiamos e, ademais, que non serviu en absoluto para atraer novas profesionais á atención primaria galega. Convocar as prazas vacantes que existen a día de hoxe na atención primaria galega, incrementar o orzamento destinado á atención primaria ata acadar o 25% do orzamento sanitario, tal e como recomenda a Organización Mundial da Saúde, e desenvolver as carteiras de servizo de atención primaria e potenciar e incrementar novas categorías profesionais como a de psicoloxía, óptica e optometría, podoloxía, etc. Agardamos que, por unha vez, o Partido Popular pense na xente deste país, pense nas profesionais da atención primaria galega, nas médicas de familia, nas enfermeiras, nas matronas, nas psicólogas, nas fisioterapeutas, e que rectifique. E que rectifique non só polo medo ás folgas e ás mobilizacións, senón que mude as súas políticas para evitar o afundimento do sistema sanitario. De momento, máis nada. Moitas grazas. Quen dá do Grupo Parlamentario Socialista, señora Espinosa. Gracias, presidenta. Boa tarde a todos e a todas. Antes de entrar nos puntos que recolle a moción obxecto de debate, gustaríame trasladar desde o Grupo Socialista unha defensa firme, clara e máis que nunca necesaria da atención primaria. Adoitamos decir que é a porta de entrada da sanidade, porque é onde a ciudadanía busca amparo, orientación e coidados. Pero tamén é o servicio que máis leva sufrindo os recortes do Partido Popular nos últimos anos. O que máis leva sufrindo a falta de planificación e desatención por parte do Goberno da Xunta de Galicia. Os e as socialistas temos unha fonda convicción. Non hai sanidade forte sin atención primaria forte. Señorías, a realidade é teimuda. Neste Parlamento vimos trasladando día tras día que as axendas dos médicos e médicas da atención primaria están saturados, co tempo medio por paciente é insuficiente, que as prazas de profesionales médicos siguen sen cubrirse, que faltan pediatras e que a situación varía do rural ás cidades e así poderíamos seguir cun gran etcétera. Que moitas persoas tardan máis dunha semana en obter unha cita
Outras ven como se lle deriva a urxencias desde os propios centros de saúde, pero tamén como as persoas enfermas se ven obrigadas a ir a urxencias saturando estas cando moitas veces non se trata dunha urxencia. Pero a ver se por repetilo unha e outra vez somos capaces de arrancar unha concienciación da Xunta de Galicia e do Partido Popular. Porque hoxe ese servicio de proximidade que debe ser a atención primaria non está dando unha resposta áxil á ciudadanía. A atención primaria precisa de recursos, pero sobre todo de vontade política. Tampouco nada disto é novo. Ademais, cun personal escaso ou moi axustado, dependendo do centro de saúde, calquera ausencia dun profesional ou calquer pico na demanda leva a casi un bloqueo. E isto é o que estamos a ver. Hai moitos centros de saúde que teñen entre 1 e 3 semanas de demora. E agora non quero que o entendan como temas aillados, ou illados, como diría o conselleiro, vou a por datos concretos e corroborados. Hai centros, como pode ser o da Rúa Cuba en Vigo, onde xa colgan na aplicación Serga Móvil o seguinte cartel, abro comillas, a axenda do profesional non dispón de ocos libres para pedir citas de consulta nos próximos días. Contacta con tu centro de saúde, pecho comillas. Pero sin movernos de Vigo, no Centro de Saúde de López Mora, unha analítica pode situarnos en mes e medio. Ou volvendo a calle Cuba ou a Pintor Colmeiro, xa derivan sistemáticamente todas as urxencias que chegan pola tarde ao PAC porque non hai suficiente personal para atendelo. Son exemplos reales e supoñemos que debido á época do ano na que nos encontramos, a situación irá empeorando a medida que avance o impacto da gripe. Pero esta realidade nada ten que ver ca que o conselleiro transmitiu no pasado pleno, que máis do 60% dos pacientes teñen consulta en atención primaria en menos de 4 días. Nin nada ten que ver co que nos transmite a valedora ou o propio Consello Económico e Social cando sinala a necesidade de reforzar a atención primaria e a saúde mental mediante máis profesionais. Un apunte máis que tampouco é un tema puntual. O luns da semana pasada, en urxencias do Cunqueiro, atendéronse 580 pacientes, moito máis do que a media, e seguro que o exceso son urxencias non xustificadas por o non funcionamento da atención primaria. E falei de Vigo, pero isto é trasladable a calquer concello da nosa comunidade autónoma ou de calquer área sanitaria. Isto visto desde o punto de vista da afección á ciudadanía, pero se nos achegamos un pouco á situación dos profesionais, atopámonos con un esgotamento debido á sobrecarga, á falla de planificación e á ausencia de condicións laborais dignas que lle permiten exercer a medicina co tempo, o cuidado e a profesionalidade que a profesión levan implícitos. E isto minos profesionales e fai que os médicos escapen da atención primaria e fágano cara a outros destinos ben profesionales ou territoriales. E de seguir así, seguiremos tendo fuga de talentos, falta de relevo xeneracional e desmotivación crecente. Só esperamos que o recente acordo entre a Consellería e os sindicatos seña o inicio dun tempo diferente, aínda que non existiu acordo co 100% da representatividade. Pero sabemos que a intencionalidade inicial da Consellería era máis do mesmo e só foi capaz de reaccionar e retirar o plan inicial para a primaria tras unha convocatoria de folga que, como digo, se salvou parcialmente. Porque o plan inicial supoñía máis precarización das condicións laborais e unha redución das prestacións sanitarias que recibimos os cidadáns. Aínda que chama poderosamente a atención que o plan presentado pola Xunta non contase con un estudio específico como que agora se recolle no acordo.
O comentamos tamén, creo que noutra intervención neste Parlamento, que para pôr en marcha un plan é necesario conocer a situación puntual de todos e cada un dos centros de saúde da nosa comunidade autónoma. Non nos decían se o tiñan ou non o tiñan, todo amagaba a que sí o tiñan e agora, cando se firma o acordo con algunha das centrales sindicales, nos damos conta que ese estudio non existía. Isto é absolutamente inexplicable para alguén que ostenta unha responsabilidade política. Por eso presentamos a emenda de sustitución e a presentamos co fin de aportar, porque o punto 1 da moción do BNG que fala das plazas FEAP creo que queda recollido perfectamente no acordo firmado cos sindicatos. Polo tanto, non é que non estemos de acordo con ese punto, sino que queda superado polo acordo polos sindicatos. E o que pedimos é que ese plan que van elaborar seña entregado a este Parlamento. É un tema que, ademais, o BNG reclamou en varias ocasións, por eso esperamos que a nosa emenda seña aceptada. E con respecto ao resto dos puntos da moción, nada temos que decir. O mesmo poderemos falar incluso de algún tema máis puntual cando falemos das listas de espera. Termino xa reiterando que a Xunta leva ignorando as advertencias dos expertos, das asociacións de profesionais e do mundo sanitario en xeral e, por suposto, dos grupos parlamentarios da oposición con respecto á atención primaria. E non se dan conta, señores do Partido Popular, que a defensa de atención primaria non é unha batalla partidista. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. O Grupo Mixto renuncia a súa intervención. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Amigo. Boas tardes. Moitas gracias, presidenta. Hoxe debatimos unha moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a atención primaria que parte dun diagnóstico totalmente desfigurado e que unha vez máis pretende instalar na ciudadanía a idea de que todo vai mal cando Galicia está facendo un esforzo sin precedentes para garantir a mellor atención posible nun contexto que todos coñecen. Faltan médicos en toda España e as comunidades autónomas non reciben ningún apoio por parte do Goberno de España para facer fronte a este problema. Un problema que o Bloque e o PSOE insisten en negar, porque lle resulta máis cómodo culpar a Xunta que mirar cara a Madrid, que é quen ten a competencia exclusiva de decidir cantos especialistas forma cada comunidade autónoma. E aquí, señorías, unha vez máis hai que falar con claridade. O Ministerio de Sanidade é quen marca o número de plazas MIR que cada comunidade autónoma pode formar. Galicia forma o 100% das plazas que o Ministerio lle permite, tanto en medicina de familia como en pediatría. E outro dato irrefutable é que, se hoxe houbera máis médicos dispoñibles, Galicia estaría contratándoos todos, pero non existen. E non existen porque durante anos non se planificou a formación necesaria a nivel estatal. E, señorías, no ano 2018, antes de que Mariano Rajoy se fose do Goberno, a ministra Dolores Montserrat presentou un informe no que estaban de acordo todas as comunidades autónomas de distintos colores para que isto se correxira. 7 anos despois, e pasados 6 ministros, seguimos igual que no ano 18. Esa é a verdade. Polo tanto, señorías, menos discursos catastrofistas e máis responsabilidade. Miren, o BNG tiña que ter a valentía de exixir ao Goberno de Sánchez
por eso apoia, o mismo que lle exixen todas as comunidades autónomas, teñan a cor política que teñan. Necesitamos máis plazas MIR e unha reforma profunda do modelo de formación sanitaria especializada. Eso é a clave, o resto son eslóganes. Pero xa sabemos como actúa o Bloque, tan crispado e exixente en Galicia e tan mansiño a hora de reclamar a Sánchez que cumpla con Galicia. E xa que estamos falando de eslóganes, permítame un comentario. A señora Pontón leva tempo mentindo, así con todas as letras, mentindo, cando asegura que en España sobran médicos especialistas e que a Xunta non nos quere contratar. No anterior pleno volvemos a escuitarllo e iso, señorías, só pode deberse a dúas cousas. Ou a un descoñecemento monumental ou unha mala fe considerable. Porque quen fala 5 minutos con calquera profesional sanitario sabe perfectamente que non sobran médicos. Faltan, e faltan en todo España. Porque se realmente sobraran médicos, Galicia non deixaría un só sin contratar. Pero claro, sempre máis doado inventar médicos que formalos, evidentemente. O único que sobra aquí, señorías, o único que sobra é relato. E frente a ese relato apocalíptico do BNG, os datos son teimudos. O orzamento de sanidade medra en 2026 en 213 millóns de euros respecto ao 25, un incremento do 3,95%. O maior orzamento da historia da sanidade pública galega, 1.900 millóns de euros por riba dos últimos orzamentos do bipartito. A atención primaria medra outro 4,74%, acadando 2.747 millóns de euros, unha subida acumulada do 21,6% dende o 2009. E Galicia destina a atención primaria máis do 25% do seu orzamento sanitario, superando a referencia da Organización Mundial da Saúde. Estos son datos oficiales, pero parece que o Bloque Nacionalista Galego sempre lle interesa repetir un mantra, aínda que non sexa certo. Hoxe, o Sergas conta con máis de 46.000 profesionais, un 27% máis que no 2008. E o BNG ven aquí a decir que non se inviste, que non se reforza, que non hai planificación. O que non hai, señorías, pola súa parte, honestidade intelectual. E xa que falamos de honestidade, en Galicia conseguimos acadar un amplio acordo cos médicos e cos 4 sindicatos. Quen non quixo acordar? A CIGA, o sindicato do BNG. Porque para eles, canto peor, mellor. E a proba da valentía deste sindicato foi o que fixeron o 25 de novembro, de un día que debería de unirnos a todos contra a violencia machista, dedicáronse a violentar as traballadoras da sede do Partido Popular de Santiago, demostrando unha vez máis que non están nin do lado das mulleres nin do lado do pobo galego, senón do ruído permanente. O nacionalismo só quere boicotear. O independentismo só busca facer arder as rúas. Ese é o seu lema. Por certo, aínda estamos esperando que a voceira do BNG se sume á petición liderada polo Conselleiro de Sanidade, instando ao Ministerio a dialogar e a poñer fin á folga estatal convocada para os días 9, 10, 11 e 12 de dicembre. Unha folga contra o Estatuto Marco que pretende impoñer o señor Sánchez e que amenaza con paralizar ou mermar gravemente eses 4 días toda a actividade e repercutir negativamente nos tempos de espera. Ese bloque nacionalista galego tan belixerante en Galicia e tan manso en Madrid, onde cala, cando están en risco, 336 intervencións quirúrxicas, 10.000 consultas e 600 probas diagnósticas, isto só en Galicia. E vou concluindo, se o Bloque Nacionalista Galego quere máis profesionales, aprendan a petar na porta que deben de petar. Pídanllo tamén ao Goberno Sánchez, porque aquí Galicia forma o 100% das plazas que o Ministerio autoriza. Sen máis MIR non hai máis médicos especialistas. Insisto, nós en Galicia convocamos todas as plazas. O problema non é a convocatoria, o problema é que non hai profesionales para cubrirlas. Despois escuitámolo, señor. Cando veña aquí podémolo escuitar a usted. Non marchan, señoría, non marchan.
Mire, isto non é unha opinión, isto é unha problemática común a todas as comunidades, de todos os signos políticos. É un diagnóstico asumido polo propio Ministerio de Sanidade, pero sobre o que permanecen de brazos cruzados e está cuantificado nun informe elaborado coa Universidade de Santiago de Compostela e o Centro de Investigación e Tecnoloxía Matemática de Galicia, que proxecta un déficit acumulado ata 2037 se non se actúa de maneira coordinada no Estado. En canto ás listas de agarda, que despois falaremos, estánse reducindo con tecnoloxía, con máis profesionales, con programación extraordinaria e máis recursos que nunca. E aí están os datos. Galicia ten hoxe as mellores listas de espera de España en atención primaria, con máis do 60% das citas en 4 días. E, evidentemente, se contáramos con máis profesionais, poderíamos melloralas. Pero onde están eses profesionales, señorías? En Galicia fixemos un amplio esforzo por fidelizar profesionales, con melloras laborales, con estabilidade, con actualización retributiva. Tamén se melloraron infraestructuras. E permítanme suliñar algo especial. Galicia non improvisa, Galicia planifica. A Xunta aplica unha planificación rigurosa dos recursos humanos basado nun estudio do CIMAGA e da Universidade de Santiago que analiza con métodos estadísticos e matemáticos as necesidades que precisamos de médicos hasta 2037. Señora Carreira, dúas cousas. Que sería dos hospitales comarcales se non estuveran integrados nas áreas sanitarias? Como se cubrirían esas plazas de difícil cobertura se non se houbera aprobado unha lei para dotar esos hospitales de plazas? Por certo, unha lei que vostedes votaron en contra. E, señora Carreira, fisioterapeutas en atención primaria hai, desde hai tempo, e os médicos de familia poden mandar e derivar os seus pacientes aos fisioterapeutas. Os fisioterapeutas. Mire, porque, mire, o goberno galego de Rueda vai a seguir dialogando cos profesionais, como se demostra o acordo coa inmensa maioría deles, reforzando equipos, mellorando condicións laborales e a estabilidade, porque a atención primaria galega non necesita nin titulares nin discursos para Instagram, necesita certezas. E esas certezas, señorías, están na planificación, no investimento e nas realidades que lle dá o Goberno do Partido Popular. Mais nada. Moitas gracias. Ten novamente a palabra a autora da moción, a señora Carreira. Grazas, presidenta. Señor amigo, eu entendo que hai veces que no medio do debate, cando alguén dá un dato, pode ser difícil coller a boa pluma, pois ás veces non se entende ben ou pilla a alguén despistado. Por sorte, todas as sesións do Parlamento de Galiza quedan gravadas, están disponibles ao remate na web do Parlamento, está disponible o diario de sesións na versión escrita, pois non lle apetecen revisar todas as sesións. Vir mentir aquí a esta tribuna sobre o que propón o BNG, sobre o que di o BNG, sobre a falta de propostas que nós en ningún momento tivemos neste Parlamento, como fixo, por exemplo, o señor conselleiro de Sanidade no último pleno, a verdade, eu non sei se iso é honestidade intelectual ou que é, pero que é unha mentira como a catedral. Falan vostedes do ruído permanente. É verdade, botei un vistazo, non analicei moito polo miúdo, non a vin a vostede na excursión que fixeron nesa viaxe de estudios desta fin de semana a Madrid, porque iso que era? Era unha manifestación.
ou era ruído, algarada, o sea, non sei como a definirían. Por que están tan en contra de que as profesionais reivindiquen melloras para as súas condicións? Acaso pensa que as profesionais non teñen en mente as persoas as que atenden, as pacientes no momento en que deciden ou non sumarse a unha folga? Por que poñen en riba da mesa, dos ombros das profesionais as responsabilidades que son súas, cando elas deciden secundar ou non unha folga ou mobilizarse ou non para mellorar, para exixir melloras? Vostedes veñen aquí a intentar construir un relato que eu alegro moito dos esforzos que vostedes fan. Vostede di que nos pretendemos instaurar na cidadanía o medo ou a sensación de que todo vai mal. Collen o meu teléfono, collen a miña aplicación do Sergas, poden coller vostedes. Eu podo pedir cita para a miña médica de atención primaria neste mes de decembro en 3 ocos. O día 10 de decembro e o día 22 de decembro. Un o día 10 que se liberou porque pola mañá non había e 2 o día 22. Esta é a situación que sofre diariamente a poboación galega do noso país. Día tras día, que non teñen accesibilidade á súa médica de cabeceira. Que fai unha persoa cando se atopa nesta situación? Pois agardará ás 3 da tarde e irá ao PAC que lle corresponda, collerá o coche e irá ao servizo de urxencias hospitalario que lle corresponda ou tratará de pedir unha cita nunha consulta privada para poder solucionar o problema de saúde que lle afecta. Vostedes siguen negando a maior. Señor amigo, cantas prazas deixou de convocar o Partido Popular desde a Xunta de Galiza antes do 2018? Cantas prazas de MIR deixaron de convocar? Cantas prazas de MIR, cantos MIRes rematan medicina familiar e comunitaria en Galiza cada ano? Cantas fidelizan desas 200? Ai, sí, o 90% están traballando na atención primaria galega. Ui, que curioso. Porque nos documentos que vostedes presentan en mesa sectorial recoñecen que non fidelizan nin a metade das MIRes en medicina familiar e comunitaria que rematan. Pero claro, despois tamén temos que escoitar aquí como se alporizan ao dicir que 150 fisioterapeutas no sistema, 150, dixe vostede, que había no sistema público de saúde para 2,7 millóns de persoas que viven en Galiza. Eu creo que falei dunha cuestión anecdótica, non de que houbera exceso de fisioterapeutas, pero para vostedes parecelle que 150 profesionais para atender a toda a poboación galega é suficiente. E con isto remato o debate, porque, señor Comesaña, cando queira falamos, porque non sei, parece que non quedou contento vostede con non estar levando o tema sanitario que sempre ten o as para matar o tres. Sobre a emenda... Señora amigo, tróxenlle a este pleno, ao pleno pasado, o testemunho das profesionais que están a día de hoxe na atención primaria e é que están fartas das condicións nas que as teñen sumidas, que están deixando de traballar na atención primaria galega, que están repetindo o MIR para facer outra especialidade. Ai, Dios mío, pero é peor co muñeco do Guiñol. Señora Presidenta, non podería tomar a recular señor Comesaña. Como a Radio Nacional detrás. Sobre a emenda, señora Espinosa, non podemos aceptar a emenda que vostedes formulan por unha cuestión de forma. Nos estamos a pedir a retirada inmediata da categoría de FEAP. O acordo que o Sergas suscribiu para comezar o que pide o que recolle unha retirada a partir do ano 2029, xa partindo da base de que esa categoría ia estar só vixente ata 2027. Polo tanto, non podemos aceptar a súa emenda e agardamos que o Partido Popular, en consecuencia co que asinou cos sindicatos, vote a favor, cando menos dese punto, e retire a categoría de FEAP. Moitas gracias. ¿Para qué queda a palabra, señor Comesaña? Silencio. Silencio, por favor. Dentro do concepto de respeto, que efectivamente sempre... Silencio, por favor. Dentro do concepto de respeto que aluden constantemente todos os deputados de todos os grupos políticos,
evidentemente está respetar o traballo que fai todo o mundo. Entón, é certo que cando se alude constantemente nos debates poden pasar estas cousas, iso é evidente. Entonces, a mí non me gustaría, prégolles, por favor, silencio. Pode explicar por que se sinte aludido, señor comisario? Silencio. Pero poden respetar un pouco o turno de palabra dos deputados? Sí. Bueno. Ten vostede a palabra, diga. Sí. Bueno, eu creo que teño ao menos 3 minutos para falar, aínda que algún lle pese. Sí, bueno, no, pero non vou falar tanto. Tranquilos, non vou falar tanto. Silencio, por favor. Silencio, por favor. Eu normalmente estou aquí caladiño escoitando o que dicen os diputados do bloque, incluso en materia de sanidade, e hoxe fixe un comentario cando a señora Carreira, a que respeto moito e ela o sabe, dixo unha mentira directamente. Xa non é que me menciona a mí, dixo unha mentira. Dixo que o número de fisioterapeutas na atención primaria era anecdótico. E demostreille, se lles parece que 150 profesionales é un número anecdótico, pois alá vostedes. Non son anecdóticos. Fixeron no ano 2024, por favor, no ano 2024 fixeron 800.000 consultas. Lle parece anecdótico 800.000 consultas en atención primaria de fisioterapia? Bueno, pois para min non. A min non, os 150 non. Pero eu non estou falando por eso, señora Carreira, estou falando porque vostede me nomeou. E como me nomeou, ahora me aguanta. Vostede e a señora Pérez tamén. Ahora me aguantas. Ahora me aguantas. Sí, sí. Rematou. Sí, rematou. Aclarado este tema, doulle as gracias á presidenta e de verdade que falo por isto. Silencio, por favor. Moitas gracias. Diga, señora Carreira. ¿Para qué queda a palabra, señora Carreira? ¿Para qué queda a palabra? Dígame. Porque cando nomei o señor comisario foi para que quedase despois de 3 minutos. Bueno, moitas gracias. Moitas gracias. Creo que quedou suficientemente zanxado o debate. Bueno, a mí non me gustaría ter que chamar a ninguén a orden, pero prégolles a todos os señores e señores deputadas que garden silencio e que deixen intervir e vamos dar paso á seguinte moción. Continuamos coa moción do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia por iniciativa de dona Elena Espinosa sobre as estrategias previstas polo Goberno galego para reducir as listaxes de agardas sanitarias, especialmente en consultas de cirurxía e probas diagnósticas. A esta iniciativa non se presentou ningunha emenda e para defendela ten a palabra a señora Espinosa. Boa tarde de novo. O conselleiro de Sanidade compareceu a semana pasada neste Parlamento e unha vez máis saíu pola porta sin ofrecer unha soa resposta sobre a situación das listas de espera na sanidade pública galega. E a cidadanía galega merece solucións non evasivas nin discursos baleiros. Por eso, con esta moción, hoxe pedimos medidas concretas, reais, en un plazo razonable para rebaixar as listas de espera que están fora de control, pero tamén algo tan básico como a transparencia. Porque os e as socialistas non vamos a deixar de exixir responsabilidades mentras a Xunta sigue recortando, externalizando e ocultando información e non dando resposta ás longas listas de espera.
Queremos que os datos plasmen a realidade que viven milleiros de galegas e galegos que agardan meses, en algúns casos ata anos, por unha consulta, unha proba diagnóstica ou unha intervención cirúrxica. Xa non vale limitarse a negar evidencia, volvendo a repetir datos falsos, datos maquillados que non refliten a situación real. Porque o non dar solución, o que vemos é unha Xunta incapaz de garantir unha asistencia sanitaria digna. E non dá solucións porque non hai un plan serio para recuperar a actividade. Rueda non cumple as promesas de rebaixar os tempos das listas de espera. Rueda o que fixo foron promesas baleiras, titulares de prensa e propaganda institucional. Pero o resultado, dende aquel xaneiro do ano 23, é cero. E vemos que estamos xa cerca do ano 26 e 3 anos despois xa a promesa de Rueda ten cero resultados. E, mentras tanto, o presidente da Xunta e o conselleiro de Sanidade siguen instalados na autocomplacencia e na manipulación das cifras. O que está a acontecer non é un accidente, nin unha mala racha. É consecuencia directa da falta, como dixen, de planificación, pero tamén da falta dun modelo que privilexia a cosmética sobre as solucións reais. O señor Rueda comprometeuse a baixar os tempos de espera e non o fixo. Hoxe estamos peor que cando fixo as promesas. E que fai o Goberno do Partido Popular? Escudarse en listas non estruturales, en argucias estadísticas para maquillar o que calquer paciente sabe. Chamar os sergas se un non aparece nunha lista de espera e entrar nun laberinto sin saída. E aínda, estando nunha lista de espera, é entrar nunha carreira de obstáculos que leva a moitos galegos e galegas, si poden pagala, a recorrer a sanidade privada. E non o fan por elección, senón por desesperación. E non se trata de casos illados, como di o conselleiro, porque se citáramos só os nombres dos casos que coñecemos, seguro que non nos chegaban as horas deste pleno. E con estas inmensas listas de espera, para os socialistas o que está en xogo é a igualdade de acceso a un direito fundamental, e non un puñado de votos, como dixo o conselleiro, desprezando a 360.000 persoas que están agardando ser atendidas. Pero tamén faltándolle o respeto a toda Galicia. E se o Partido Popular hoxe non apoia esta moción, estará alimentando unha mentira colectiva á cidadanía galega por parte da Xunta con respecto ás listas de espera. E imos tamén tratar de explicar o punto 5 da nosa moción para desmontar o argumento de perogrullo do señor conselleiro de Sanidade. Decía o conselleiro que se cambiaba o criterio non poderíamos comparar. Sí se poderá comparar, porque todas as comunidades autónomas cambiarán o criterio de cómputo. E máis, volvo a recordarlles os diputados e diputadas do Partido Popular que no ano 2009 pediron que se cambiara o sistema. Si vostedes o pedían, agora apoien esta moción porque o pedimos nós. E o que non pode é compararse hoxe, por non decilo de forma fina, quero decir, ter listas artificiales, ademais das listas non estruturadas, porque sacan do sistema a miles de persoas das listas oficiales. Por iso, dende o Grupo Socialista, defendemos con firmeza que o Ministerio de Sanidade impulse un novo modelo de rexistro e cómputo de listas de espera, un modelo honesto, riguroso e homoxéneo para todo o Estado. Un modelo que non permita agochar os pacientes, como fai a Xunta de Galicia, nin atrasalos, e que conta a realidade completa e non só a parte que lle interesa a Xunta para construir un relato triunfalista. E si é certo o que di o conselleiro que todo funciona perfectamente, o Partido Popular non debe ter medo a votar a favor da transparencia.
porque quen presume da boa xestión debería ser o primeiro en exixir datos claros, verificables e comparables. Pero remataba a miña intervención daquela interpelación o conselleiro sinalando que moitas veces o atasco da atención especializada da que falei hasta ahora arranca na atención primaria, da que falamos ademais no punto anterior. Por iso hoxe, na nosa moción, tamén queremos poñer o foco nunha cuestión que o Goberno galego leva anos evitando, que as listas de espera de atención especializada non comenzan nun hospital, comenzan na atención primaria. E negalo só contribuye a manter un sistema colapsado. É necesario partir da atención primaria e por eso pedimos dotar a atención primaria dunha verdadeira relevancia que, dende o noso punto de vista, pasa por dous planos fundamentais: os recursos e o modelo asistencial. Deberíamos ir a un sistema multidisciplinar onde, apoiando os médicos, se dotara de máis profesionales, pero tamén ampliando as categorías profesionales con máis especialistas e convertendo a atención primaria na verdadeira porta de entrada á sanidade. Estou mirando o tempo e non me dá tempo, señor amigo, de replicarlle o que dixo dos MIR, pero, bueno, moi rapidamente vamos a sumar e restar, que creo que todos sabemos. Canto tarda en formarse un médico en España? No, depende da especialidade, falamos de 10, 12 anos, sí, mínimo 10 anos. Estamos de acordo? Sí, vale. 25 menos 10, cantos son? Quen gobernaba do ano 2015? M. Rajoy, que foi o que non sacou as plazas de MIR e agora estamos pagando esas consecuencias, señor amigo. E como insisto, non me dá tempo, con respecto á folga, tamén lle responderei na réplica. Pero remato xa, señora presidenta. Temos que arranxar a primaria e a especializada, porque os e as socialistas non vamos a resignarnos a que a sanidade siga deteriorándose día a día da man do Partido Popular. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Prado. Grazas, presidente. E hoxe, señora Espinosa, vai permitirme de que, antes de que entre no fondo da iniciativa, que faga un par de outros si digo, antes de entrar no meollo da cuestión, non? O primeiro é que eu lamento que haxa aquí un diputado, pois que 2 anos casi de que iniciada a legislatura, pois non acabe de darse conta de que non é conselleiro, non? E que parece que o lobby de xefes de servizo vinculados ca docencia, vinculados ca investigación, para entregarles a investigación ás empresas privadas, lle gañaran a man e el deixara de ser conselleiro. É que pois hai que situarse, hai que resituarse, hai que resituarse. Segunda cuestión. Eu tamén lamento que nos tea aquí outra diputada, bueno, calquera dos que interveu hoxe, non? Porque veñen co argumentario aí, da igual, que se fale de sanidade, que se fale de lei do deporte, que veñen co argumentario, porque, bueno, a ver se algún de vostedes me pode facilitar a relación de manifestacións que van a facer, digo, por ter unha idea, non? Por aquelo de... porque, claro, aquí viñeron ustedes en cantas ocasións, exaltados, porque resulta que en este país hai movilizacións, porque temos moitos problemas, e o pobo galego moviliza. Resulta que eso era o culmen dos culmes, non? E resulta que o Partido Popular Feixóo dixit.
pide a máxima mobilización contra o Partido Socialista, máxima colaboración e mobilización das estruturas territoriais pedindo que fleten autobuses para encher Madrid e dar unha mostra de mobilización social. Hai mobilizacións boas e mobilizacións malas. Digo, é por si nos damos situado, porque nos teñen un pouco, teñenos confundidos, teñenos un pouco confundidas. Teñenos un pouco confundidos, xa sei. É que o pobo galego é intelixente. O pobo galego é intelixente, se sabe distinguir entre a mentira e o bulo e o tal, pero que con tanta confusión argumental non sabemos que argumento lle toca, non? Logo desto, Tellado tamén dixit, non descarta máis protestas contra Sánchez. Imos loitar contra eles, imos facelo nas rúas, imos enfrontalos. Só o PP pode unificar a resistencia cívica española. Chamamento a mobilización masiva. Moi ben por el Partido Popular, que entrou en razón e resulta que mobilizarse, pois parece ser que non é tan malo, pero só se moviliza contra a parte correcta, e esa parte correcta decide o Partido Popular calé, non a pode decidir os sectores afectados. E tamén quero aquí facer un chamamento, non, a unha explicación, non, porque resulta que topámonos con que a televisión pública galega eu agardo que lle digan que escoiten atentamente e que se non o fan, que non lle dé 3 minutos para que expliquen por que non están calados, non? Porque isto é o que se acaba de facer desde a presidencia. Pois que calen, non? Escoiten atentamente. E digo que a televisión galega, sorprendentemente, e parece ser que sin que sirva de precedente, dá por bo os datos dos organizadores. E resulta que en Madrid dá o dato que se manifestaron 80.000 persoas. Bueno, 80.000 en Madrid, para unha convocatoria de todo o Estado, é como se aquí en Galiza, pois, as concentracións, por exemplo, das traballadoras do SAF son multitudinarias, non? Comparativamente, pero aquí cada quen... Bueno, pois resulta que a tele galega dá por vos 80.000. Sorprendentemente non dá por vos os datos da policía, que é o que fai sempre, non se dan recolocado. E resulta que por primeira vez son vos os datos dos convocantes. Vamos pedir que esta sexa a trayectoria... Hombre, claro, a partir de lo como é, hai que ter amigos a tele galega, témola que ter ao noso servizo, E logo outra aclaración, perdone señora Espinosa, pero é que isto é moito, non? Outra aclaración é que o sindicato... Miro o reloxo. Señor presidente, eu miro o reloxo, o meu tempo, igual que todo o mundo, uso como considero oportuno. Non me vai a decir agora o presidente que lle vai marcar o que poden decir ou non nesta tribuna, porque podemos ir ao bar. Si quere, señor presidente, imos ao bar e miramos os minutos que os diputados do Partido Popular adican ao seu argumentario. Perdone un momento, non me faga falar cuxe non estou en condicións. Eu falo. Pero voulle dicir unha cousa, existe no reglamento un artigo que di o presidente poderá chamala a cuestión. Efectivamente, dun xeito discrecional, como é habitual por parte da presidencia. Vaya a cuestión. Aquí as chamadas son discrecionais dependendo de quen fai as intervencións. Eu pídolle ao presidente que en esa ecuanimidade daquel que quere presumir pero que non se corresponde coa realidade, que teña pois un pouco de ecuanimidade e mire os tempos que os diputados e diputadas do Partido Popular lle dedican á cuestión e cantos lle dedican ao seu argumentario fundamentalmente anti-BNG. Entonces un poquito de ecuanimidade, non? Bueno, indo á cuestión sanitaria, decirlle á diputada do Partido Popular que efectivamente houve unha convocatoria de folga máis que xustificada, igual que hai movilizacións todos os días da poboación de norte a sur do país, del este a oeste, porque a situación da sanidade pública neste país, en Galiza, cada día desángrase máis. E o sindicato maioritario na sanidade pública de Galiza, a CIGA, maioritario, o máis votado polos profesionais da sanidade. Segueu convocando a folga, efectivamente. Digo porque aquí tamén os diputados do Partido Popular, dá igual o que se faga, porque eles son
os que máis vota o pobo galego, supoño que esa mesma premisa se lle poda aplicar ao resto. E a CIGA é maioritaria en Galiza e na sanidade pública tamén, aínda que lles pese a vostedes. E, efectivamente, mantiveron unha folga porque as condicións, insisto, no noso país son tremendas, non? E claro, dato mata relato. Eu podo decirlle, e repítolle, mentir é pecado, según os cánones da Santa Madre Iglesia, non? É o que non pode vir aquí continuamente a diputado do Partido Popular a mentir descaradamente, non? A mentir sobre o tema MIR, porque efectivamente o Ministerio convoca as plazas que habilita cada comunidade autónoma, e se a comunidade autónoma non habilita, o Ministerio pois non convoca. E vostede minte aquí máis que fala, continuamente, repite machaconamente as mesmas mentiras. Evidentemente, porque teñen un ecosistema mediático que llas compra. Se estuéramos en un país normal, eso non pasaría. Pois, deixe de mentir, porque a realidade do noso país é de 360.000 persoas en lista de espera. A realidade do noso país é que a día de hoxe a sanidade, o orzamento do Sergas medra por debaixo do orzamento do conxunto da sanidade, porque a realidade no noso país é que no ano 2026, o orzamento para o ano 2026 ainda ten casi 1.800 millóns de euros menos se contemplamos o aumento do PIB que no ano 2009, que a realidade de hoxe é que a precariedade, eventualidade nos Sergas é do 50% en persoal facultativo e de enfermería. A realidade é que están convocadas xa 3 folgas máis no noso país e unha mobilización en Vigo para estes xoves, que aproveito para mostrar o apoio do BNG a esa mobilización máis que justificada, porque a área sanitaria de Vigo é o auténtico banco de probas de todo o proxecto neoliberal que leva aplicado o Partido Popular na Xunta de Galiza desde o ano 2009 en que volveu. Remate, por favor. É que isto non fai máis que empezar, porque a poboación do noso país e os profesionais non van permitirlle que sigan por este camiño de desfeita continuada. Moitas gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor amigo. Boas tardes de novo. Moitas gracias, presidente. Bueno, vamos a falar de listas de espera e vamos a facer con datos, con eses datos oficiales que dá o Ministerio de Sanidade. E son datos que, aínda que lles pese a aqueles que queren que en Galicia todo funciona peor, desminten con contundencia ese falso relato que lle interesa construir a oposición, o relato do colapso. Un embuste, señorías, non unha realidade. Señora Espinosa, moito dramatismo, moito caso illado, moita frase efectista, pero cero rigor, cero solucións. O besteirismo quedou na política do titular e nada máis. Polo tanto, antes de entrar no fondo, convén deixar algo claro desde o principio. Señorías, Galicia está entre as mellores comunidades de España en listas de espera e isto é un feito recoñecido polo propio Ministerio de Sanidade, polo Goberno de España e ata onde eu sei, en España, en Madrid, goberna o señor Sánchez. Se vostedes non lles creen estes datos, xa é unha cuestión de vostedes. Vostede, señora Espinosa, criticaba o conselleiro porque daba un batiburrillo de datos. Evidentemente, están molestos, porque os datos desmontan o seu discurso. Dígame, cales destes datos non son reais? Dígame, Galicia é a segunda comunidade con mellores tempos de espera en primeira consulta. Somos a cuarta comunidade en datos de ciruxía. Temos casi 50 días menos de espera que a media española.
Só o 4,2% dos pacientes agardan máis de 6 meses fronte ao 20% estatal. E mentras aquí baixamos tempos, en España suben tempos. Repito, según o propio Ministerio de Sanidade do goberno do señor Sánchez. E a vostedes que tanto se lles enche a boca falando de transparencia, saiban que Galicia publica os datos antes que a ninguén e con máis detalle do que exixe a normativa estatal. Aquí non hai ocultación, señorías. Ocultar é publicar un vernes pola tarde, sin comunicar nada, como fixo o Ministerio de Pedro Sánchez, a ver si, con un pouco de sorte, os españoles non se decatan de que as comunidades que peor lista de agarda teñen son aquelas onde gobernan os socialistas ou en coalición cos nacionalistas, e digo eu que os datos terán o mismo modelo para todo o Estado. E os peores datos de España están precisamente en comunidades gobernadas polo PSOE, Cataluña e Castilla-A Mancha. E como di a señora Prado, dato mata relato, claro que sí, mentras que en Cataluña o 30,3% agarda máis de 6 meses, pois en Galicia o 4,2%. Mentras que en Cataluña sufre unha subida escandalosa en consultas de 98 a 112 días nun ano, Galicia reduce en 15 días. Así que, señorías, menos discursos moralizantes. Vostede, señora Espinosa, sinto decirlle que representa o partido que peor xestiona as listas de espera en España. E isto é obxectivo. Que pasa en Cataluña, señoría? Que pasa en Cataluña, liderada polo señor Illa, que foi ministro? Que me di vostede? Se supón que coa experiencia que teñe, co bon xestor que di que é, sumado a eses tantos médicos que di a señora Pontón que sobran en España, non debería de ter listas de espera. Non sei, xa me explicará o que ocorre ali. Señorías, hoxe en Galicia hai máis actividade que nunca. Case 110.000 intervencións cirúrxicas no primeiro semestre. Aumentan nun 1,5%. 51.500 consultas máis. En vías rápidas de cancro, 13.500 consultas e 6,6 días de espera. Todas as áreas sanitarias por debaixo dos 85 días. E 2 millóns de probas diagnósticas, un 2,8% máis. E nunca Galicia, que lidera en moitos eidos, desde logo somos privilexiados. Temos unha sanidade punteira que desde logo queremos seguir mellorando. Evidentemente, queremos seguir mellorando. Miren, nós non nos conformamos con estas cifras de listas de espera, claro que non. E os galegos tampouco esperan que o seu goberno se conforma. Pero se comparamos xestión e capacidade de goberno, socialistas e nacionalistas sempre perden nesa comparación. Desde o Partido Popular estaremos sempre dispostos a facer todos os esforzos posibles e o Goberno de Rueda sempre aposta pola mellor sanidade posible. Miren, o sábado pasado invitáronnos a toda a Comisión de Sanidade, a Comisión Quinta do Parlamento, a visitar o futuro Centro de Protonterapia de Galicia e ver instalarse a primeira peza do ciclotrón. Vamos a ser a primeira comunidade de España en contar con esa tecnoloxía na sanidade pública gracias á doación de Amancio Ortega que vai a permitir tratar con máis precisión especialmente a nenos con cancro sin ter que salir de Galicia. Un avance histórico para celebrar. Donde estaba a oposición? Desde logo, por ali non nos vin. A pesar de estar convidados, non aparecemos. Eso sí, vimos que xusto enfrente estaba un voceiro seu, señora Espinosa, non me faga así pola cara, porque un voceiro dos seus tuvo tempo para ir a ver as urxencias do CHUS e criticar a saturación propia desta época do ano, evidentemente, porque estamos cun impacto da gripe que chegou antes. Para eso sí que había tempo. E aí está a diferencia. Uns celebramos os avances e outros adícanse ao desprestixio. E miren, non teña a soberbia de reprochar ao Partido Popular a privatización, cando vostedes saben, porque así se constatou nas fiscalizacións do Consello de Contas, que só o 0,11% das garantías de tempo se derivaron á privada. No primeiro semestre deste ano, 0.
Sabe onde está a privatización? Na súa cabeza e no seu discurso. Pero se de verdade lles importa a situación do sistema público de saúde, terían que tomar exemplo do que fai Galicia, reaccionar ante a folga médica que xa falamos antes, porque desde Galicia, desde logo con acerto, xa o dixen antes o conselleiro, instou a ministra a resolver esa folga. E nós, señorías e señora Prado, nós non estamos en contra da folga. A Xunta respeta o dereito de folga. Claro que o respetamos, pero mire, unha cousa é manifestarse, mobilizarse, e outra cousa é a falta de respeto, que foi o que dixen eu, do sindicato da CIGA, o que fixo aquí na sede do PP de Santiago. Eso non é manifestarse, eso é faltar o respeto. Aí está a diferencia. E, señora Prado, estou de acordo cunha cousa que vostede dixo aquí. Evidentemente, o pobo galego é un pobo intelixente. Por eso, nós estamos aquí e vostedes están aí. Mire, hai unha cousa que nesta folga que tuvo un seguimento dun 6,8% pola mañá e un 4% pola tarde, e todos os sindicatos estuveron de acordo, pero desde logo a CIGA non, porque claro, mire, coa CIGA os acordos son como os cometas, aparecen pouco e duran pouco tamén. E mire, é como cando un quere montar un mueble, desos cando non temos instruccións, e sempre falta unha peza. Imposible chegar a un acordo coa CIGA. Queren axudar a Galicia? Empecen a tomar medidas de impacto estatal para corrixir esa falta de médicos que hai en todo España. En todo o país faltan médicos, porque o Goberno central non forma, non nos permite formar a todos os que necesitamos. Galicia fai o que lle corresponde, xa o dixen antes, forma o 100%. Mire, vostedes intentan desgastar o Goberno galego mentras que calan en Madrid, pero a realidade é moi teimuda. Galicia mellora, reduce tempos, opera máis, atende máis e cumple máis. Por eso, señorías, menos ruído e menos alarmas fabricadas. Freen esa folga que hai a nivel estatal con diálogo e teñan máis respeto polos profesionais da sanidade pública galega que cada día demostran con datos na mau que Galicia funciona. Máis nada, moitas gracias. Turno de peche, señora Espinosa. Señora Amigo, yo dixen outro día, pero lle volvo a repetir. O Ministerio non opera, o Ministerio non consulta, o Ministerio non ten datos. Son os datos que envían ás comunidades autónomas, que o único que fai é pasalos a un formato homoxéneo. Yo dixen outro día, a propia ministra dixo que non eran datos homoxéneos, que non se podían comparar. Polo tanto, se as outras comunidades autónomas non minten e dan os datos de verdad, o mellor están por atrás de Galicia, que a que minte, engaña e oculta información. Esa é a realidade. Esa é a realidade. E mire, de verdad, señor Amigo, as listas de espera sanitarias non son unha estadística, por favor. Representan a homes, a mulleres, a nenos e a nenas que están enfermos e sin diagnosticar. E non me veña con máis excusas, porque como médico o debería entender ben. Cando as listas de espera crecen, a calidade asistencial se resiste e aumenta a desigualdade. Eso é o que estamos a padecer en Galicia. E mire, lle volvo a decir, antes lle fixen unha proba con números, quen fixo ou sacou as peores datos de MIR neste país, porque dende que goberna Pedro Sánchez levamos batendo récords de plazas de MIR e de atención de formación especializada, cubrindo os déficits que deixou Rajoy, que deixou esas plazas en mínimos. E por que deixaron vostedes plazas sin convocar en atención primaria, anestesistas, radiólogos? Ahora sí, ahora se lamentan do que fixeron fai anos e queren culpabilizar a quen realmente lle está traendo a solución que é o Goberno de España.
Pero mire, tampouco me falou da atención primaria, porque necesitamos mudala, necesitamos esa multidisciplinaridade real e efectiva e necesitamos máis recursos humanos porque o modelo non está funcionando. E xa que me fala da folga, vou dedicar 2 minutos a eso. O Partido Popular amosa preocupación pola folga os vindeiros días 9 e 12 de decembre con motivo da negociación do Estatuto Marco. Home, me alegro que lle preocupen as condicións laborales, por eso espero que hoxe aproben esta iniciativa. Si tanto lle preocupan as condicións laborales, apóyenas. Nos valoramos moito ese interés que ahora de repente lle entren, inda que tamén votamos en falta que non tuveran ese mismo interés cando houbo a folga de Galicia. O sea que son dúas varas de medir. Cando a folga se convoca a nivel estatal, miden dunha forma, e cando se convoca a nivel de Galicia, miden de outra. Pero mire, ese Estatuto Marco leva 3 anos negociándose, e usted que é médico sabe, é do ano 2003, e polo medio pasaron moitos gobernos do Partido Popular que non tuveron a valentía de negociar ese acordo marco, e hoxe o Goberno de España o está negociando, leva 3 anos, e así seguirá hasta mellorar as condicións dos traballadores. Remato xa, pero si antes quero lle decir unha cousa. Me doi moito que diga que non asistimos a esa inauguración. Eu me disculpei personalmente, pero que non pode facerse a invitación 4 horas antes para que non podamos asistir. Esa tamén é a realidade. Para que non asistan, os convocamos 4 horas antes, porque de verdad, nós tamén temos algo que facer, inda que lle parezca que non. E ora sí, que de verdad remato e lle pido ao Partido Popular e lle pido á Xunta de Galicia acción, rigor e voluntade política para arranxar a sanidade, que non a vemos, vamos, nin un espello. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Procedemos á votación das mocións e as comenzamos votando a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Olalla Rodil, sobre o exercicio da función inspectora da Xunta de Galicia en materia de servicios sociais. Votamos. Presente 70 máis 1, afirmativamente 33, en contra 38, queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Iria Carreira, sobre a situación actual en que se atopa a atención primaria da sanidade pública galega. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista que non sei se non aceptou. Votamos. Presente 70 máis 1, afirmativamente 33, en contra 38, queda rexeitada. E por último votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña María Elena Espinosa, sobre as estrategias previstas polo Goberno galego para reducir as listaxes das gardas sanitarias, especialmente en consultas, cirurxía e probas diagnósticas. Votamos. Presenta 70 máis 1, afirmativamente 33, en contra 38, queda tamén rexeitada. Remataron aquí as votacións e continuamos co punto 5 da orde do día, neste caso unha proposición non de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don Daniel Castro, sobre
dous diputados máis, sobre a demanda dirixida ao Goberno galego co fin de que consigne nos orzamentos de 2026 as partidas necesarias para rematar a construción da vía de alta capacidade Costa Norte. Para formular esta proposición non de lei, ten a palabra o señor Castro. Grazas, presidente. Boa tarde a todos e a todas. Estaba na fin de semana pensando a ver como introducía o tema da Costa Norte, porque falouse tantas veces aquí durante tantos anos que xa non se me ocorría como innovar un pouco. Entón, iba pola casa e atopei unha foto. Entón, xa se me ocurriu. Aquí estaba. Así estaba eu cando anunciaron a Costa Norte. Igualiño, Igualiño. E é que cando anunciaron a Costa Norte eu tiña 5 anos. 5 anos. Cando anunciaron a Costa Norte, o señor Aznar ainda non nos metera na guerra ilegal de Irak. Cando anunciaron a Costa Norte, ainda non sabíamos nada da súa indignidade e de que era o Prestige. Cando anunciaron a Costa Norte, seguían e estaban en contra do matrimonio igualitario e en contra do aborto. Non sei se seguen agora. Cando anunciaron a Costa Norte non había redes sociais, e é que cando anunciaron a Costa Norte pagábase con pesetas. Con pesetas. E 25 anos despois, aquí seguimos cun mundo totalmente diferente e na Mariña cunhas estradas do século XX. E isto é unha absoluta vergonza. E non o digo eu só, Pensa toda a xente, de Ribadeo ao Vicedo, pasando por Mondoñedo e por onde faga falta, de todas as ideoloxías. Para que se faga unha idea, o que pensa a Voz de Galicia, 3 titulares. Con infraestructuras tan arcaicas non podemos competir en igualdade de condicións, asina a Voz de Galicia. La incomunicación del norte de Galicia lastra su desarrollo y su competitividad. Sin carreteras ni un plan de futuro para el norte. Estamos esquecidos. E traemos hoxe esta iniciativa porque estamos fartos e fartas de agardar. Porque non se pode agardar un cuarto de século a cambio de nada. Pero como para todo, hai unha explicación detrás, e isto da Costa Norte non foi unha idea que chegase así da noite para mañá e veña, vamos tirar con este estilo de vía de comunicación, non? A vía de alta capacidade, que pasaba pola Mariña, Ferrolterra, non é outra cousa que unha compensación aos veciños e veciñas da Mariña, do Ortegal e de Ferrolterra por ese pequeno detalle de que a autovía do Cantábrico, atentos e atentas ao termo do Cantábrico, ojo, se desviase por Vilalba. Así, casualmente. Eu creo que aí non tivo nada que ver o León de Vilalba. Pero, bueno, eso xa pasou e hai que afrontar o futuro. E cada ano pasa a situación e cada ano é máis vergonzosa. Son 110 kilómetros os que tiña que haber construídos, 110 kilómetros, e 25 anos despois están construídos 15, case 16. É unha absoluta vergonza. Tanta vergonza é que se seguísemos a este ritmo teríamos que agardar 165 anos para vela construída. E eu creo que os que estamos e as que estamos aquí non vamos vivir 165 anos máis. Non a vamos ver construída, salvo que cambie o goberno, evidentemente. Máis datos. Para que se siga visualizando mellor, a media anual é de 650 metros ao ano, paseniño, non vai a ser, con buena letra, que non se equivoquen. E non foi por promesas, non foi por promesas, porque foi xa no propio goberno de Fraga, no ano 2001, cando a Xunta de Galiza dicía que ia estar rematada a Costa Norte en 2007, 2007, estamos en 2025, cerca do 2026. Ese ano viuse que non chegaban, despois pasou o goberno bipartito, e despois de que no goberno bipartito se licitase, se construíse parte dos únicos kilómetros que están construídos, que todo hai que dicilo, pois optaron por unhas novas datas. Aumentaron a aposta e logo chegou esta. Ano 2011, poñámonos no calendario. Agustín Hernández dice que el 78% de la Costa Norte estará acabada en 2015. Non chegamos nin ao 15%. 78% no 15
e non estamos ni no 15%. Pero por elevar, vamos para arriba. Feijóo, 2010, titular, La Voz de Galicia tamén, tiramos hoxe ca voz. La VAC Costa Norte será la muestra del compromiso de la Xunta con la vertebración territorial. Caramba, camiño de 2026, e sin que serva de precedente, vou dar a razón ao señor Feijóo. Para vostedes vertebrar parece que é soamente chegar antes a Madrid. Comunicar vilas e así concellos do noso país é secundario, terciario ou o que lle queiran chamar. Entón xa pregunto, como queren que se desenvolva industrialmente a comarca da Mariña, Ferrolterra, Ortegal, o país en conxunto, non? Como se vai a implantar industria e empresas nunha comarca que segue tendo unhas vías de comunicación do século pasado? Porque, ademais, a Mariña sempre foi motor industrial da provincia de Lugo e desde que o PP chegou ao poder en 2009 eu non vin outra cousa máis que empresas e factorías pechadas na nosa comarca. Pero unha tras outra, se queren, dígolles a ristra delas, que tiveron que pechar desde o ano 2009, en concreto desde o 2010. Pero para isto haberá unha solución. Entón xa lles pregunto se creen que cos 4 milloncejos que poñen todos os anos se vai resolver este problema, porque fan control C, control V todos os anos nos orzamentos. 4 millóns para a VAC Costa Norte. E cos propios datos da Xunta de Galiza, solamente a variante de Viveiro está valorada en torno a 100 millóns. Xa me dirán como se vai rematar esta vía de alta capacidade. A onde imos con isto? Porque non sei canto creen que podemos agardar máis, 25 anos máis, 50, 100, que se faga soa. Por iso lle pedimos que orcen e que cumpran xa para o próximo ano. Deixen de fomentar de que haxa unha Galicia de dúas velocidades e conciban este país como que é un país que ten que estar conectado, articulado entre as diferentes vilas do país para que poida desenvolver todo o potencial que ten, que de verdade é moitísimo. E xa por resumilo, eu son de Ribadeo e cada vez estou máis cerca de Madrid, pero igual de lonxe de Viveiro. Quédense con iso. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor López Font. Grazas, presidente. Boa tarde a todas e todos. Non existe un compromiso real por parte do Goberno galego na construción de infraestructuras en vías de altas prestacións e de capacidade. É unha situación que vimos denunciando de forma reiterada. Nos debates de orzamentos repítese ano tras ano a mesma falsidade. Consígnase cifras mínimas para o ano seguinte, que logo non se executan e faise unha proxección de cifras máis altas para anos posteriores, querendo dar a imaxe de que se acabarán executando esas infraestructuras. E o ano seguinte, o mesmo, o que significa que non se executa absolutamente nada e as infraestructuras siguen no mesmo estado. No proxecto de orzamento para o ano 2026 repítese esta perversa mecánica. Pódense poñer exemplos das 4 provincias, onde a falta de compromiso é certamente preocupante. A VAP Tui-Agarda, en Pontevedra, a conversión en autovía do corredor Nadela-Sarria en Lugo, a circunvalación leste en Ourense e a vía de alta capacidade Costa Norte que hoxe nos ocupa e que discorre por 2 provincias, a Coruña e Lugo. É un dos mellores exemplos desa falta de compromiso da Xunta e do incumprimento das promesas electorais do Partido Popular.
Mentre se nega financiamento ás infraestructuras pendentes, abónanse 300 millóns ás construtoras para rescatar unas autovías polas que as galegas e os galegos non pagábamos peaxes. O PP sempre á beira dos que máis teñen e abandonando aos que máis o necesitan. O programa electoral de Feijóo do 2009, co que conseguiu chegar á presidencia da Xunta, prometía ter en servizo en 2012 unha autovía duns 80 kilómetros entre Ferrol e San Cibrao. 16 anos despois, só están en funcionamento 2 tramos que suman 16 kilómetros. Feijóo volveu a prometer esta vía e incluína como compromiso na súa proposta do Pacto de Estado para Ferrol en 2021. A VAC Costa Norte é unha vía de altas prestacións planificada que conectaría por estrada a zona costeira do norte de Galicia unindo Ferrol con San Cibrao, municipio de Cervo, na costa de Lugo. A idea naceu como compensación ao cambio do trazado orixinal da autovía do Cantábrico a 8 que finalmente non seguiu o litoral. A VAC ia destinada a evitar que as comarcas costeiras do norte galego quedasen illadas. A VAC permitiría conectar de forma máis directa e segura as comarcas costeiras como a zona da Mariña, Ortigueira, Ortegal e Ferrolterra con Ferrol e desde alí coa Galicia interior. Podería funcionar como corredor de longo percorrido, o que facilitaría o transporte de mercadorías e o tránsito turístico pola costa norte. Actualmente, a zona costeira do norte de Galicia sofre un déficit de infraestructuras modernas de transporte, o que históricamente obstaculizou o seu desenvolvemento socioeconómico. A VAC é vista como a infraestructura clave para reverter este illamento. Unha boa comunicación pode favorecer a fixación de poboación, evitando o despoboamento e facilitar o asentamento de empresas ou investimentos en comarcas tradicionalmente marxinadas pola mala conectividade. Sustituir estradas antigas con trazados tortuosos e que atravesan núcleos urbanos por unha vía de altas prestacións incrementa a seguridade viaria. O trazado moderno permitiría obstáculos xeográficos mediante viadutos e calzadas adecuadas. Todo isto non se pode levar a cabo pola negativa do Goberno da Xunta, ano tras ano, negando a construción desta vía. As excusas de todos os anos, agora engádese un fascículo máis da confrontación permanente co Goberno central. Todo llevalle ao presidente Rueda e agora a chantaxe de condicionar esta vía á realización de outras infraestructuras. Agora o Goberno galego castiga a esta vía e a toda Costa Norte para o medio prazo, afirman, o que na práctica significa o abandono total. O Goberno de Galicia debe levar a cabo o compromiso coa costa norte de Galicia, porque pola contra será responsable das consecuencias dese eterno atraso. O que se perde mentras se complementa é a persistencia do illamento. As comarcas costeiras seguen con comunicacións deficitarias, o que frea o seu desenvolvemento demográfico, económico e social. Tamén a dificultade para atraer investimentos, empresas ou turismo sostible. Fai falta boa conectividade para que haxa oportunidades reais de emprego e iniciativa privada. Tamén problemas de seguridade viaria, convivencia de tráfico local con tránsito de
largo recorrido por estradas non aptas, maiores tempos de desprazamento e desgaste nas antiguas infraestructuras. Tamén a sensación de abandono e desigualdade territorial respecto a outras zonas mellor comunicadas e que xera descontento social e político nas comarcas afectadas. A BAC Costa Norte segue sendo clave e urxente. O Goberno galego non lle pode dar as costas a unha parte tan importante do territorio, que se xoga gran parte de su futuro en que esta infraestructura sea acometida de inmediato. A BAC Costa Norte non é só unha estrada, representa unha infraestructura estratégica para a vertebración do norte de Galicia, para conectar comunidades costeiras históricamente illadas e para permitir o seu desenvolvemento económico, social e demográfico. A súa finalización contribuiría a mellorar a calidade de vida, a seguridade viaria, a accesibilidade e abriría novas oportunidades de desenvolvemento territorial. O atraso crónico e a lentitude na súa execución lastran estas posibilidades. Durante máis de 2 décadas, promesas non cumpridas mantiveron a rexión nunha situación de desventaxa grave. Se a BAC culminásese, podería cambiar o paradigma de infraestructuras na zona. Por tanto, a BAC Costa Norte segue sendo de vital importancia, posiblemente das infraestructuras máis críticas pendentes en Galicia, e o seu impulso real debería ser unha prioridade urxente para o Goberno de Rueda. Manter a situación actual é castigar a costa norte de Galicia, as comarcas de Ferrolterra, de Ortegal e da Mariña lucense, aos seus habitantes, ás empresas e condenándolles a non ter futuro. En suma, os socialistas reivindicamos un compromiso real coa costa norte de Galicia e votaremos a favor desta proposta. Grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Rodríguez Martínez. Grazas, presidente. Boa tarde a todos. Pois é unha mágoa, señor Castro, pero eu non atopei unha foto miña de 1993, que foi o ano no que o entón ministro de Transporte, Abel Caballero, prometeu que chegaría o AVE a Galicia. Xa o sinto. Pero ben é certo que sí que, como ben apuntou vostede, 25 anos son moitos. Mire se son moitos que aínda non estaba a súa voceira nacional no Parlamento. Aínda non entrara, señoría, aínda non entrara. Pero mire, se vostede quería lembrar cousas que tamén pasaron neses anos, hai 25, podía lembrarse vostede de 2 compañeros seus deputados en Madrid, que daquela xa comprometían o apoio aos orzamentos a cambio de 2 cousas. Unha delas era o dique norte de Alcoa, e outra era a autovía da Mariña. O digo porque cando mire esa foto, mellor tamén lle pode lembrar ese tipo de recordos, verdade? Porque ninguna das 2 cousas non é que estivera feita, é que nin empezaron. Miren, a Xunta de Galicia está a traballar tanto no desenvolvemento de novas infraestructuras viarias de competencia autonómica como na mellora das xa existentes, priorizando aquelas actuacións máis necesarias, atendendo a criterios de eficiencia e eficacia dende a perspectiva social, económica e ambiental. E para todo isto aposta, pois, por unha planificación que as faga viables, avanzando en actuacións por fases que faciliten a súa construción a medida que sexa factible con cargo aos orzamentos. No caso da BAC da Costa Norte, a Xunta está a avanzar no impulso desta actuación
que require de importante investimento, e o fixo xa poñendo en servizo o treito entre Celeiro e San Cibrao, grazas a un investimento de 50 millóns de euros realizado polo Goberno galego en plena crise económica, e tamén a variante de Ortigueira, tamén en plena crise económica, que supuso un investimento de outros 50 millóns de euros. No que se refire aos treitos restantes, os que están pendentes de executar, a Xunta de Galicia presentou un plan de actuación aos alcaldes dos municipios afectados, cunha proposta viable que ten en conta a realidade territorial con actuacións a curto, medio e longo prazo. Cumpre sinalar que esta BAC ten dúas funcionalidades complementarias entre sí. Unha, mellorar a accesibilidade tanto da Mariña como de Ortegal e Ferrolterra, e outra, ser a alternativa para o tráfico de longo percorrido. Pero para ambas, especialmente para o tráfico de longo percorrido, é importante ter unha visión de conxunto consistente e coherente que non se compadece co apoio de que quen hoxe trae esta iniciativa aquí, en todo momento e condición, pase o que pase, profesa ao Goberno do Estado. É tal a veneración do Bloque Nacionalista Galego ao Goberno do Estado que recentemente o presidente Sánchez, respondendo a unha pregunta do BNG, afirmou que a A54 estaba plenamente operativa. Podes entender a resposta por parte de Sánchez. A fin e ao cabo, se di que non coñece persoalmente a Ábalos, menos vai coñecer se a A54 está operativa ou non. Pero o que non se pode entender é que o deputado nacionalista en Madrid, o señor Rego, asentira coa cabeza ante tamaño bulo. Eso que non se pode entender. Que gran oportunidade para ser un pouco bravos en Madrid, señorías. Pero ao señor Rego non lle escoitou nin piar. Que pasou? Tampouco ven a Galicia o señor Rego, non hai caixa de resistencia para que veña de cando en vez? Ou é que están tan ansiosos no BNG por dicir que lles cumpriron algo daquel pacto de investidura a Sánchez que xa dan por cumprido o punto que dicía, abro comiñas, finalización dos tramos pendentes da autovía Santiago-Lugo antes do fechamento do exercicio 2024. Pecho comiñas. Pois non, señorías, o ano que está rematando é o 2025 e non, a autovía Santiago-Lugo non está rematada, o compromiso non está cumprido, neso pasan os anos pero non cambia. O Partido Socialista lle segue a estar toleando. E menos mal que non dixo que a autovía da Mariña estaba plenamente operativa, porque igual o señor Rego volvía a sentir. A autovía da Mariña, que por certo non estaba nin nese acordo de investidura, será que non a consideran tan importante ou que é máis cómodo reclamarlle a Xunta? Tan bravos aquí e tan mansos alí. O nacionalismo que máis barato lle sai a Pedro Sánchez, pero máis caro lle sai aos galegos, señoría. E hai que insistir nisto, non por gañas de sacarlles as cores, que tamén, senón por pura lógica, porque a continuidade natural da BAC Costa Norte na provincia de Lugo é cara a 8, e non hai tráfico de longo percorrido nin conectividade para Viveiro a través da rede de alta capacidade se non hai autovía da Mariña a A74 que depende do Estado. Pero a día de hoxe, esta autovía estatal non ten ningún kilómetro do seu trazado en servizo, nin hai tampouco unha previsión de prazos para a súa execución. Os orzamentos xerais do Estado para 2023, primeiro Vicentes, logo Bivixentes, agora Trivixentes, en breve Tetravixentes, só recollen partidas simbólicas para esta infraestructura. Dende o Goberno galego e dende o Partido Popular seguiremos a exixir avances concretos na execución desta infraestructura estratégica para verter a Hacienda Mariña e para mellorar a súa competitividade. E mentres, seguimos a avanzar nos nosos compromisos coa BAC Costa Norte. Para a provincia da Coruña, a Xunta optou por actualizar o proxecto construtivo do treito da AG 64 San Sadurniño a Sanguiñeira e a incorporación do enlace coa AG 64, que suporá un investimento superior aos 40 millóns de euros. O proxecto de construción está actualmente en fase de supervisión por parte dos técnicos da Axencia Galega de Infraestructuras. E na provincia de Lugo acordouse traballar na continuidade do treito en servizo Celeiro-San Cibrao. Que a variante de Viveiro non avanzara na época na que máis recursos había para estas actuacións foi responsabilidade prácticamente única e exclusiva
do anterior goberno municipal de Viveiro. Opúsose a inclusión do enlace de Magazos, enlace centro de Viveiro, no trazado desa variante, necesario para garantir a súa funcionalidade para poder dividir a actuación en fases útiles. Ante esa negativa, a Xunta formulou unha nova alternativa, a dunha ponte sobre a ría. Tamén se opuseron. E logo se rachan as vestiduras e se preguntan o porqué de algunhas mocións de censura. Señorías, deixen vostedes de facerse tantas preguntas cara a fora e fagan algunha de vez en cando cara adentro. Nas últimas semanas, o novo equipo de goberno interesouse pola variante de Viveiro, ofreceu a colaboración municipal para avanzar e, polo tanto, confiamos que nos vindeiros meses haberá avances como os que está a haber en case todos os eixos viarios de alta capacidade dependentes da Xunta de Galicia. Polo tanto, a Xunta está a traballar para desenvolver a VAC da Costa da Morte, coa mesma estrategia de traballo miúdo e constante que está a permitir materializar varios eixos viarios simultáneos de competencia autonómica: a autovía do Morrazo, a autovía do Baixo Miño, a autovía Santiago a Estrada, a autovía Brión-Noia, a autovía Lugo-Sarria ou a prolongación da autovía da Costa da Morte, entre outras. E gracias, sí, señor Lópezón, gracias, entre outras cousas, a que a Xunta liberouse por fin este ano unha das últimas mochilas de débedas do bipartito, a das concesións en sombra. E gracias a eso hai cartos que destinar a estas actuacións. Polo tanto, sí, foi un acerto facelo. En este traballo que está a desenvolver a Xunta Grupo propoñente, remato xa, está sempre a favor da idea, pero sempre en contra de materializar con posturas incomprensibles, como, por exemplo, opoñerse a que a autovía G59 cruce o río Ulla, mentres, ao mesmo tempo, se demanda que a G31 atravese os parques do Surés e do Serés. Podemos afirmar, señorías, sen asumir moito risco, que falta pouco para ver a pancarta de variante de Viveiro. Sí, pero non así. Faralles falta, saben por qué? Porque a Xunta está comprometida con sacar adiante os seus compromisos. Eso sí, pola pancarta da P9 que nun mes volverá a subir outro 5%, por esos galegos podemos esperar sentados. Remato agradecendo todo o recoñecemento, toda a preocupación que adicaron ao longo deste pleno polas mobilizacións do Partido Popular, vindo de vostedes que son os verdadeiros expertos. A verdade é que tomamos nota de todo o que nos teñen que dicir. Pero eso sí, teño que dicirles que nos introducimos unha innovación para esas manifestacións. Nos, señorías, non pagamos a ninguén para que vaya. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Grupo autor da proposición, señor Castro. Eu a veces digo que teño a sensación de que nos gravan, como nestes programas de cámara oculta. Logo na galega non sai, pero nos gravan, de verdade. Señor Rodríguez, que dixo? O sea, que dixo? Que intervención foi esta? Porque eu prefiro rirme por non enfadarme. É unha decisión que tomei hai tempo, porque visto neste Parlamento xa sei que fago ben, xa sei que fago ben. É unha pena tamén a xente que ten certo vínculo con Ribadeo que non intervise neste tema e tamén de outros lugares desta maravillosa comarca que é a Mariña. A ver, con cariño, por Dios. A ver, xa que nos poñemos con datas e rememorandos, cando eu tiña 5 anos, o señor Rueda xa levaba 5 anos en política, o sea que aquí hai para todos, isto vamos que sí, de verdade. Pero ben, vamos a intentar darlle un pouco de sentido a isto, que eu sei que estivo aquí 8 minutos para dicir que votaban que non, e que non sonase tan forte de dicir que votaban que non, salvo que me sorprenda. Foi o propio goberno do señor Aznar o que decidiu que a autovía da Mariña non pasase pola Mariña. É que me ven dicindo do 93 e do señor Caballero e demais. É que, de verdade, temos aquí uns debates que me sorprenden tanto e ao final, se nos poñemos serios, isto é unha falta de respeto tremenda a xente da Mariña, de Ferrolterra e do Ortegal, que están vendo como 25 anos despois non teñen o equivalente a unha autovía. E no que lle respeta a Xunta, 15 kilometriños e 25 anos. Home, por Dios.
Ou seja, eu sei que hai que todo o mundo intenta colar argumentario, pero que hai a veces unhas cousas que é mi madriña, de verdade. E logo se falamos da autovía da Mariña, da 74, que pasou con Aznar no período 2000-2004, porque non fixeron nada aí. Que agora do PSOE, vamos, a caña que queiras, porque ata agora non hai nada. É unha vergonza que non haxa ningún a soa pedra posta, absoluto. Pero que pasa de 2011 ao 2018 no goberno de M. Rajoy? A señora Ana Pastor que era? Aí non lle quería a Mariña, ou que? Que pasou? Aí non lle reclamaban nada. E saben que pasaba aí? Que o BNG no 2014 ia ao Congreso a reclamala. E que votaba o Partido Popular? A que non mo din? Votaba en contra da 74. A mi madriña. Home, por Dios. E como a culpa de todo, aquí é de todos menos do propio Partido Popular, logo caeu no Concello de Viveiro. No Concello de Viveiro, que xa non debería entrar neso, que xa teña un proxecto aprobado, que logo modificaron, pero dá igual. Porque que pasou? Que houve unha moción de censura. A cambio de que? Ai, non sei, porque o punto número 1 desa moción de censura era ter a variante de Viveiro construída. E cartos para eso? Non. Que mostra? Que a vostedes dalle igual o que poñan no papel, só queren gobernar para reter o poder. E aí van comprando a quen se deixe comprar en calquera punto do país, clarísimamente, porque o que lle están dicindo aquí é que ese acordo que asinaron dábelles igual, porque están poñendo nos orzamentos negro sobre branco que non o van facer, e a cidadanía de Viveiro dalle igual. O único que queren é a alcaldía, porque só pensan así, e quen di Viveiro di o Valadouro, e só me quedo na Mariña, non tiro máis para baixo, que é unha vergonza, home, por favor, é unha absoluta vergonza. Estou eu no turno de palabra. Reláxense. Moi ben, moitas grazas. Señor Paz, reláxense, por favor. Silencio. Non estou en condicións eu para... Moitas grazas, señor presidente. Por dar un último detalle, porque xa se acabou, e así pode ser o resumo maravilloso de para que serve este Parlamento. Esta iniciativa, o Bloque Nacionalista Galego de Viveiro, levou a pleno. O PP ali votou a favor. Gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña María Dolores Hermelo, sobre a demanda á Xunta de Galicia da elaboración e avaliación dun estudio técnico respecto das necesidades da comarca do Morrazo en canto aos servicios de atención sanitaria continuada e urxente. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista para formular a proposición non de lei. Ten a palabra a señora Hermelo. Grazas, presidente. Boas tardes, señorías. Na comarca do Morrazo existen dúas áreas sanitarias, Pontevedra Norte e Pontevedra Sur. E dentro da área sanitaria de Pontevedra Sur están englobados os concellos de Cangas e de Moaña. Concellos separados entre sí por 7 kilómetros. Concellos unidos por varias vías de comunicación fluida. Concellos polos que a Consellería de Sanidade no ano 2018 fixo unha aposta clara. Un estudo de necesidades sanitarias, coa participación de profesionais sanitarios, doantes, os propios concellos, usuarios e todo tipo de asociacións. En definitiva, señorías, un estudio feito por todos e para todos. Un plan funcional que definiría as estrategias e a ordenación de recursos atendendo ás necesidades poboacionais. Unha segunda fase onde se examinaría o punto de partida e se faría unha revisión da actividade a corto e medio prazo. E unha terceira fase onde se establecerían os criterios funcionais e as dimensións. Definindo os centros necesarios, as capacidades dos mesmos e a súa ordenación. Cal foi o resultado, señorías? Pois un novo centro de saúde en Moaña e un centro integral de saúde ubicado en Cangas. O centro de saúde de Moaña está a piques de ser rematado. Retrasado, hai que dicilo, por
pola mala xestión do goberno local de Moaña, do Bloque Nacionalista Galego, un goberno local incapaz de executar a acometida de augas necesaria. Motivo polo que o novo centro de saúde de Sisalde aínda non está operativo. A Xunta fixo un investimento de máis de 9 millóns de euros e o Concello mantén o novo centro de saúde de Moaña sen auga. Todos os espazos previstos no convenio, todos están executados, todos, incluso o PAC. Serán os profesionais sanitarios quenes determinen os servizos que garantan a mellor asistencia aos veciños e ás veciñas. Señorías, a sanidade non vai ser nunca unha moeda de cambio para o Partido Popular. A sanidade será para o Partido Popular unha ferramenta pública ao servizo dos veciños e das veciñas, non ao servizo nin da CIGA, representada aquí nesta Cámara por o Bloque Nacionalista Galego, non ao servizo do Partido Sanchista, alias socialista, que nada fixo pola sanidade pública, nin en Galicia, nin en España. Nada, señorías, nada salvo empeorala. É necesario completar este estudo? Sí, por suposto. O piden os profesionais sanitarios e tamén o piden as circunstancias, porque a estas alturas, según as previsións, a comarca do Morrazo xa debería ter un centro de saúde novo en Moaña e un centro integral de saúde en Cangas. E debido a uns gobernos municipais incapaces e torpes, a comarca do Morrazo aínda non ten en marcha o centro de saúde de Moaña. E que decir do CIS de Cangas, do Centro Integral de Saúde? Pois nen tan siquera o Concello de Cangas foi quen de ceder a parcela aos Sergas. E esa é a realidade, señorías, da comarca do Morrazo. E por eso, porque ningún dos compromisos adquiridos polos concellos de Moaña e de Cangas se fixo, entendemos que as novas circunstancias deben ser avaliadas. Xa non serve o estudo feito con anterioridade, porque a casuística é totalmente diferente, porque os veciños e veciñas do Morrazo queren melloras na sanidade pública e para iso, señorías, para iso é necesario que deixemos dun lado as siglas e que traballemos polos veciños e polas veciñas. Fartos de que se intente manipular a dor e fartos de pancartas. O que queren é que se traballe para que o Centro Integral de Saúde do Morrazo poda ser unha realidade. Como xa vai selo o novo Centro de Saúde de Moaña, cando o Concello teña ben dar o suministro de auga. O que queren os veciños e as veciñas é que os gobernos municipais do Bloque Nacionalista Galego deixen de bloquear estas novas infraestruturas sanitarias. Este estudo, señorías, será un punto de partida para avaliar as necesidades reais e as necesidades futuras. Nada de pancartas, comprometéndonos a que o resultado dese estudo será a ruta das urxencias sanitarias no Morrazo. Se o estudo pide a descentralización do PAC do Morrazo, pois perfecto, que se faga e que se leve a cabo esa descentralización, garantindo sempre a mellora aos veciños e ás veciñas. Se o estudo pide a centralización, señorías, deixemos as liortas e traballemos para que sexa tamén efectiva e para que sexa realmente unha mellora sanitaria para veciños e veciñas. En definitiva, o que demandamos na nosa iniciativa é que escoitemos aos profesionais sanitarios, que traballemos como deberíamos facer para os veciños e veciñas, porque é deber do Goberno sempre situar os recursos donde máis beneficioso sexa. Levamos uns anos co PAC centralizado e os datos son claros. 3/4 partes da atención do PAC son pacientes de Cangas e 1/4 de Moaña. Señorías, esta é a realidade. Podemos mellorar? Por suposto. Sempre. A sanidade sempre ten que mellorar. Cada vez ten máis demandas e ten que atendelas. A Xunta de Galicia reforza o compromiso coa sanidade no Morrazo e o fai con feitos, señorías.
Feitos como a reforma do Centro de Saúde de Domallo, ampliando tamén o número de profesionais. Feitos como incorporar unha ambulancia de soporte vital avanzado con base en Moaña, que reforza as urxencias. Feitos como manter a partida orzamentaria precisa para executar o Centro Integral de Saúde en Cangas, cando, por suposto, o bloqueo do Goberno Municipal de Cangas poda ser superado. Defendemos un reforzo da sanidade pública de verdade. Que se fai desde os gobernos do Bloque e do PSOE en Cangas e en Moaña? Que se fai? Manifestacións, riñas, liortas, en definitiva, xestión cero e pancartas todas. Unamos forzas, señorías, unamos forzas e consigamos dunha vez que os gobernos de Moaña e de Cangas deixen de facer política coa sanidade, que se sanquen de traballar para os veciños e para as veciñas e que deixen aos profesionais sanitarios que fagan o seu traballo, porque diso vai esta proposición. O compromiso da Xunta é innegable, 10 millóns de euros de inversión en Moaña. Nunca antes houbera ese investimento. E agora a pelota está no tellado dos concellos do Bloque Nacionalista Galego. O 30 de outubro, a Consellería de Sanidade pediu ao Concello de Moaña que desbloquease o remate das obras do novo centro de saúde. Mais dun mes despois, todo segue igual. É incompatible, señorías, falar de defender a sanidade cando o que se fai é enganar e bloquear. Non se pode falar de loitar por Galicia e os galegos e ir en contra da súa sanidade, dos seus profesionais sanitarios. Señorías, deixen de loitar contra a sanidade pública galega e dunha vez, por favor, aposten por ela. Máis nada. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Espinosa. Señora Hermelo, o Partido Socialista fixo nin máis nin menos que a Lei Xeral de Sanidade de Ernest Lluch. Unha lei que foi decisiva para garantir un sistema sanitario público e universal. Ojalá o Partido Popular fixera algo parecido. E mire, antes de entrar, e lóxicamente, erros cometémolos todos, eu a primeira, pero supoño que aquí non foi un erro, que foi o subconsciente que a tradicionou porque dixo que estaban empeñados en recortar a sanidade ou algo máis ou menos similar. Pídolle que revise a súa intervención. Pero bueno, vamos a entrar nesta iniciativa e antes de ver os aspectos concretos que o PP traslada a este pleno sobre a dotación dun punto de atención continuada no novo Centro de Saúde de Moaña, creo que é necesario facer algunha referencia á historia, pero a historia real, non a que aquí nos contaron. Unha historia que non só é dun edificio, sino dun compromiso colectivo ca sanidade pública, ca dignidade asistencial e co direito da veciñanza de recibir unha atención de calidade no seu propio concello. E isto é o que defendemos dende o Grupo Socialista. A construción do Centro de Saúde de Moaña era unha necesidade prioritaria para os veciños e as veciñas de Moaña. O Centro de Saúde se quedara pequeno, insuficiente e incapaz de responder á crecente demanda asistencial. Os profesionales reclamaban máis espazo e mellores condicións para exercer o seu traballo. Os veciños e a maioría dos grupos do Concello insistiron reiteradamente na necesidade dunha nova infraestrutura sanitaria. Non foi un camiño fácil, tivo que superar atrasos, revisións e compromisos incumplidos, demoras na tramitación urbanística, na definición do proxecto técnico, falta de orzamento da Xunta e diseño e características que se foron modificando ao longo do tempo. E agora o Partido Popular
trasládanos aquí un novo episodio, pero é necesario retrotraer o ano 2020. O 13 de xaneiro do ano 2020, o entón conselleiro de Sanidade, o señor Almuña, convoca a unha reunión a alcaldesa de Moaña para avanzar na redacción dun convenio de colaboración respecto ao centro de saúde. 2 días máis tarde, o Concello de Moaña recibe un borrador de convenio enviado polos Sergas. No mesmo detectas un problema, dado que non contempla manter o PAC no novo centro de saúde. Textualmente decía, abro comillas, así mesmo valórase ao finalizar as obras de construción do novo centro de saúde a posibilidade de manter un punto de atención continuada no Concello de Moaña e pecho comillas. E por mor deste parágrafo do convenio é cando a Mesa Local da Sanidade pide rectificación do mesmo no sentido de que debe recoller explícitamente que o novo centro de saúde vai contar cun PAC polo menos hasta que se construya o CIS do Morrazo, quedando ao final unha cláusula que recolle a demanda. En concreto, di, volvo a abrir comillas, así mesmo, o novo centro de saúde contará cunha zona destinada a punto de atención continuada para prestar este servicio en Moaña mentras non se construya o Centro Integral de Saúde e pecho comillas. E xa recentemente veíamos como non había avances, ou máis ben todo o contrario. E desde o noso grupo presentamos unha iniciativa a primeiros do mes pasado ao detectar que a decisión se retrasaba e que había un afán por parte da Xunta de torpedear. Naquel momento mesmo chegamos a pensar que a Xunta esquecera o último convenio asignado, por decirlo de forma suave, e se retrotraía o borrador do convenio, como xe se dixo aquí. E era este motivo polo que se falaba de elaborar un estudio de necesidades antes de tomar a decisión de se o novo centro de saúde de Moaña iba a contar cun servicio de urxencias ou non. Pero a intencionalidade non era ese erro de ir ao borrador, era outra. Hoxe o Partido Popular trae aquí unha iniciativa que nada ten de debate, senón que é para pôr a venda antes da ferida. É para xustificar que ten o apoio deste Parlamento para modificar e cambiar os acordos asinados por un conselleiro. Os convenios, señores do Partido Popular, están para cumprirse ou só para sacar fotos e modificalos cando vostedes lle conveñan? Para que sirve un convenio onde hai varias partes firmantes, neste caso dúas, cando logo as modificacións se producen unilateralmente? Desde o Grupo Socialista imos votar en contra desta proposta se non aceptan a nosa emenda de sustitución, porque o que exiximos é un cumprimento escrupuloso do convenio e, por tanto, o que queremos é que o novo centro de saúde conte cun punto de atención continuada. Non parece normal que pidan agora un estudio de necesidades cando antes Moaña xa contaba cun servicio de urxencias e as circunstancias non cambiaron, as demandas non se modificaron á baixa, señor Hermelo, desde o COVID-19 e a población, señor Hermelo, está estable desde o ano 19 hasta hoxe. Non parece normal que cando o edificio por fin vai a ser unha realidade, a Xunta pretende se agochar detrás dun estudio que non é máis cun excusa para non dotar o centro de personal e recursos que lle corresponden. Como doitamos decir en Galicia, son excusas de mal pagador. Porque outras xustificacións xa non valen. Prefiren que digamos que toman as decisións sin ton ni son, sin xeito nin dereito, cando un conselleiro asigna un convenio. Prefieren que digamos isto? Prefieren que digamos que lles dá igual o que asignen porque despois o van a modificar? Pedimos seriedade o respeto e pedímolo por máis de 20.000 habitantes de Moaña, pedímolo porque o estudio de necesidades é un paso atrás injustificado. Non estamos ante ningunha novidade, non estamos ante unha demanda improvisada, estamos ante unha reivindicación avalada por a realidade asistencial da comarca. Señores do Partido Popular, Moaña xa ten demostrado de sobra a súa necesidade dun PAC propio. Ningún estudio vai a descubrir nada que non saibamos. O último que provoca esta decisión que queren tomar é atrasar e perxudicar a veciñanza. E a sanidade non admite retrasos, nin análisis que só buscan xustificar a inacción. Por eso,
lle pedimos dende o Grupo Socialista que acepten a nosa emenda de modificación, porque non é nin máis nin menos que copiar textualmente o que di un convenio firmado por un conselleiro, inda que hoxe non teña nin exerza esa labor. Pero que se pode, ademais, falar con el porque é o alcalde dun concello galego e el seguro que reconoce a súa firma e a ratifica. Xa se dudan hasta de que il hubiera firmado. Pero remato xa pedíndolles de verdad que fagan o PAC de Moaña, co punto de atención de Moaña non é un luxo, sino que é unha necesidade. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Río Santomé. Grazas, presidente. Señor Armelo, exíxolle que retire esta iniciativa e que lle pida perdón á veciñanza de Moaña por os perpentos que acabamos de vivir aquí. Pídolle e exíxolle que daqui a mañá retire esta iniciativa e que lle pida perdón á veciñanza de Moaña. Señor Armelo, porque é unha verdadeira infamia só ler a iniciativa e despois ainda por riba escoitar a súa defensa. É unha total infamia despois de todos os anos que leva a veciñanza de Moaña cos problemas sanitarios, que vostedes sigan a rirse dela ano tras ano, día tras día, e agora veñen coa nova ocorrencia para seguir mareando a perdiz e intentar facer política partidista, ademais noxenta, con algo tan fundamental como é a saúde nos nosos concellos, señora Ermelo. É que, cando vostede empeza a ler esta iniciativa, que pídolle, ten tempo esta mañá para retirala, por sentido común, por respeto á veciñanza de Moaña e da nosa comarca, cando vemos a súa iniciativa é que xa non hai por onde collela, xa non é nin emendable respecto á opción do Partido Socialista, mas non é nin emendable esta emenda. Aquí descríbenos unha situación idílica, cando di que os concellos de Moaña e de Cangas separados por apenas 7 kilómetros e unidos por vías de comunicación rápidas e directas. Faltoulle decir que estaban empedradas de ouro e flores, señora Ermelo, e que a xente podía ir sin ningún tipo de problema, que non lle custa absolutamente nada, ninguna molestia, ter o seu PAC no concello veciño. A verdade é que é realmente lamentable. Despois vayamos á parte resolutiva. A parte resolutiva, basicamente, resúmese en o PP considera que o acordo que o PP chegou co Concello non é axeitado e pide que o PP lle encargue ao PP un informe que diga o que o PP quere mudar do contrato do PP. Eso é o que vostedes están aquí dicindo. Vostede quere que se faga un estudo e vostede na súa iniciativa xa di cal vai a ser o resultado do estudo, que contradí o acordo que chegou o PP co Concello de Moaña. Vostedes xa no ano 2018 non querían que Moaña tuvera urxencias. Queren desmantelar por completo a nosa atención primaria. E, pois, por sorte para vostedes, por desgracia para o resto de Moaña, das veciñanzas de Moaña, tuveron que cambiar o PAC a Cangas cando chegou a COVID. Xa que vostedes non querían as urxencias en Moaña no 2018, tuveron que tragar cos urxencias en Moaña porque xa non podían seguir adiando máis a construción do centro de saúde, despois chegou a pandemia e dixeron, esta era nuestra. Cargámonos por completo as urxencias en Moaña, mandámolas para Cangas e aquí política de feitos consumados. Nin estudio, nin outro estudio, nin absolutamente nada. Recortamos, deixamos sin servizos a xente de Moaña e que se apañen. Total, xa se acostumbrarán. Se apenas hai 7 kilómetros hasta o PAC de Cangas. Unha verdadeira infamia, señora Ermelo, e así como vostedes tratan a veciñanza de Moaña e tamén de Cangas. Eu, señora Ermelo, xa me parece o colmo que agora a culpa da situación sanitaria teñen os concellos do BNG. Xa me parece o verdadeiro colmo. Eu era concelleiro no Concello de Moaña cando se empezou co trámite da construción do centro de saúde. As trabas, os pavos na roda que puso a Xunta de Galicia e o Partido Popular para que non se construíra o centro de saúde de Moaña foron históricas. E vostedes estuveron elección tras elección municipal
sin construir o Centro de Saúde de Moaña, utilizando a construcción do Centro de Saúde de Moaña para ver se gobernaban. E nin así, señor Armelo. E cando se deron conta de que non iban a gobernar en Moaña e así van a facer aínda menos, decidiron que xa era hora de que estuvera o Centro de Saúde. Deron para atrás parcelas, non servían os metros, agora non servía o outro. Cando despois, sin embargo, víamos que o Centro de Saúde que se construíra no Concello de Marín tiña aínda menos metros que exixían a Moaña. O sea, realmente unha falta de respeto, un boicot absoluto á veciñanza de Moaña do parte do Partido Popular durante máis de 10 anos. E agora o problema é porque o Concello é vago, non xestiona e demais. Señor Armelo, por favor, é que non lle cree nadie. É que non lle cree nadie. É que a súa acción no Concello de Moaña estamos levando os peores resultados da historia. Ninguén os cree. Ninguén os cree porque realmente é incrible pensar isto. E se vamos, lóxicamente, grande cabalo de batalla do PP de Cangas, da lideresa do PP de Cangas, para as eleccións municipais do ano 27. O Centro Integral de Saúde da Rúa, os terreos para o Centro de Saúde da Rúa. Sabe que en si ten terreos, señor Armelo, vai máis de 15 anos e aínda non a Xunta moveu un dedo? A veciñanza do Ío, que o Concello puso a disposición os terreos hai máis de 15 anos para a construcción do Centro de Saúde do Ío e vostedes non moveron ni unha soa pedra, señor Armelo. Sigue ali o terreo, a monte, e vostedes non moveron ni unha soa pedra. E agora, claro, o goberno do BNG leva 2 anos na alcaldía e é o culpable de toda a parálise dos terreos do Centro de Saúde da Rúa. Cando vostede sabe perfectamente a problemática que hai aí neses terreos e que vostede, lóxicamente, presentarase ás eleccións dicindo que se vostede é a alcaldesa o Centro Integral de Saúde do Morrazo vai ser unha realidade, pero vamos, os 2 días. Así como en Ribeira, máis ou menos, non? Co centro de maiores, máis ou menos como en Ribeira. Pero a realidade, señor Melo, eu creo que realmente a torpeza é importante. Sabe que día é hoxe? Hoxe 2 de decembro do ano 2025. Sabe que se conmemora en 8 días, señor Armelo? O comezo dos 4 anos de movilización ininterrumpida da veciñanza de Moaña polos seus servizos sanitarios, en defensa da súa saúde, da súa vida. Eses que vostedes lle din que son uns alborotadores, as liortas, as riñas, non se confunda. En Moaña non hai liortas, en Moaña non hai riñas. En Moaña a inmensa maioría da poboación sabe perfectamente quen é o culpable e é o Partido Popular. Non hai ningunha riña. Porque os seus compañeiros e compañeiras nin sequera aparecen a falar coa veciñanza por aí porque saben perfectamente o que hai. E cando o BNG leva iniciativas para a recuperación das urxencias en Moaña, que fai o Partido Popular de Cangas? Ben co estudo. Di a veciñanza, non, é que vamos a incumplir o convenio porque fai falta un estudo. Non, vota a favor. Como non vai votar a favor? Hai consenso absoluto en Cangas de toda a sociedade, partidos políticos, colectivos, absolutamente de todo o mundo, menos de vostede e da Xunta de Galiza. Bastante triste forma de ir en contra de toda a veciñanza, de todos os colectivos, de todas as organizacións políticas representadas no Concello de Moaña. Señor Armelo, eu vou a facer extensible, porque seguro que non lles vai a parecer mal a veciñanza de Moaña, que a convide o próximo domingo a manifestación que vai ter lugar conmemorando os 4 anos, máis de 200 semanas de movilizacións continuadas en Moaña. Que veña, non sei se estuvo o domingo en Madrid cos seus compañeiros e compañeiras, así poderá escoitar o que opina a veciñanza de Moaña e ademais poderá ver como se monta unha manifestación sin dar pena, sin ser un planchazo, sin ser un fiasco, reclamando dereitos e non prebendas e privilexios noxentos e partidistas, que para iso vostedes collen a pancarta. Para as pancartas en defensa da xente, de defensa da vida, da saúde, dos dereitos, vostedes non collen ningunha pancarta en defensa do seu xefe de filas que o Comité Central de Génova 13 mandou ir a Madrid. Vamos todos a Madrid. E cando a veciñanza de Moaña leva máis de 4 anos movilizándose, onde están vostedes? Dándolle as costas, traendo aquí infamias como a que truxo hoxe a este Parlamento. Está a tempo de retirar esta iniciativa e de pedir perdón. Espero que o faga. Gracias.
Grupo autor da proposición non de lei, señor Hermelo. Grazas, presidente. Señora Espinosa, vostede non leu a iniciativa e se veu aquí a falar do seu libro, sí. E que unha socialista fale extrañada de cambios nas decisións, home, fale con Junts. Fale con Junts. Señor Ríos, no seu idioma. O BNG firma que se marchen as urxencias de Moaña, porque eso firmou o BNG. Despois, o BNG se manifesta por non ter urxencias, tamén o BNG. O BNG non abre o centro de saúde novo para defender a sanidade. Ese tamén é o BNG. E o BNG se manifesta contra o BNG, señor Ríos. Ese é o seu idioma. Home, que vostede, despois dun mes de estar aquí acusándome todo o seu partido de golpista, de organizar manifestacións, que vostede me veña a dar clases, pois non, señor Ríos, non. Non. O convenio asinado no 2020 entre a Xunta de Galicia e a alcaldesa do Bloque Nacionalista Galego de Moaña di que se centralizarán as urxencias do Morrazo en Cangas, firmado polo Bloque Nacionalista Galego. Señor Ríos, non minta, que está firmado. O que non di ese convenio é que Cangas seguiría neste momento sen o Centro Integral de Saúde, porque está bloqueado por un goberno pseudo-progresista de esquerdas. Señor Ríos, do que vostedes forman parte, 10 anos de bloqueo o Centro Integral de Saúde do Morrazo. Eses son vostedes. Un goberno incapaz de pôr a disposición da Xunta uns terreos para a construción desta infraestructura. Fala do IO, home, si o Bloque Nacionalista comprou e pagou o Partido Popular que veu despois, porque nin eso fixeron. A parcela máis cara da historia do Morrazo. Señor Ríos, para nada. Para que a Xunta invista e faga un centro integral de saúde merecido no Morrazo, facían falta uns terreos que non están. Esos son os gobernos nacionalistas e o idioma benegués. Sirven vostedes as siglas e non aos veciños nin as veciñas. Coñezo as súas manifestacións, están os do BNG de Cangas, os do BNG de Bueu e os do BNG de Moaña, señor Ríos. E 4 veciños familiares, señor Ríos. Coñezo ben a manifestación. Fíxese vostede e nin siquiera me veu, señor Ríos. Moaña firma un acordo de centralizar urxencias en Cangas e despois se manifestan cada 15 días en contra do que firmaron. Esa é a súa realidade. Unha realidade na que saen perdendo os veciños e as veciñas do Morrazo, que os priva dos servizos sanitarios necesarios. Un bloque en constante campaña difamatoria contra os profesionais sanitarios, contra a Xunta e contra todo. E un Partido Socialista de Galicia perdido, sen rumbo, coa cabeza nas nubes, como é de Europa, señora Espinosa, pensando en todo o que vai vir de Soto do Real, do módulo 13. Igual pensan na sanidade de alí. Denlle voltas. Dous partidos que falan de sanidade e de medidas sociais e que son incapaces de reclamar a Madrid, por exemplo, que cumpla coa lei de dependencia. Dous partidos que queren dar leccións e despois morren polos seus actos. Por exemplo, o Bloque Nacionalista Galego coa CIGA, o seu brazo armado, asaltando de xeito violento no día da non violencia muller, de xeito violento. O Partido Socialista dotando as mulleres de pulseiras compradas en AliExpress. Vergoña, señora Espinosa. Vostedes falan de sanidade no seu documento. Bueno, leo o documento de sanidade do Bloque e do PSOE cando gobernaban. Decían en castelán, porque o publicaron en castelán, non confiaban nos sanitarios galegos. Se afirma el carácter supralocal, supramunicipal de los PAC. Es la administración sanitaria quien determina el número y situación de los PAC, teniendo en cuenta los criterios de número de habitantes y demanda atendida, dispersión geográfica y comunicaciones viarias. PAC rural con una ratio de 25.000 en una isocrona de 30 minutos, Ríos. 30 minutos. Remate, por favor. Iso é o que decían vostedes. O que pretendían era eliminar PACs e optimizar e centralizar recursos. Vostedes
Vostedes falaban de isocronas e de como reducir o número de PACs primando a centralización. Si, voulle pasar unha copia. E agora como a Sánchez, cambiando opinión, non lles costa ou non lembran. Señorías, na miña casa, aos desmemoriados, se lles recomenda comer rabos de pasas. Así que a elo, señorías, a elo, aproveiten que estamos na época. Nos seguiremos traballando con rigor, responsabilidade e damando os profesionais pola mellora do Servizo Público de Saúde do Morrazo. E vostedes van chegar ao absurdo. Gracias. En breve, señor Ríos, en breve, se manifestarán contra vostedes mesmos, incapaces de avanzar. Gracias. Señorías, Gracias, señora Hermelo. Gracias. Sobre a emenda, entendo que non acepta e a expresión eu entendina no sentido que hai que entendela. Perdón, non é armado de arma. Home, así o entendín eu. Moitas veces se ten utilizado esa palabra coloquialmente. O sea, quedou claro o que ela quería dicir. Non é armado de arma. Ojo, suspendemos ata mañá.